nosos invitados e os nosos invitados a un lado e outro. Os imos a vivir unha xornada moi bonita, non? Porque a historia non somente temos que leela, que é importante, non? Que está escrita, pero creo que a memoria das nosas tradicións ten que pasarse da memoria dos que xa levan moito vivido a memoria os que nos queda moito por vivir todavía. E en todo caso creo que todos nos queda moito por vivir, non? E iso que queremos facer precisamente nunha xornada como esa, manter viva esa memoria de algo tan importante como é o noso entroido e toda a tradición que hai detrás. Se me permitís, quero facervos un pequeno apunte. Fai uns días no programa que eu dirixo, facía unha charla co meu compañero que está de cámara aí, que é canario, non? E lle preguntaba sobre os entroidos que coñecemos de Canarias, de Tenerife, etc., non? E eu lle preguntaba que tradicións existían, e para eles realmente o entroido é o que vemos na televisión, ese entroido que vimos. E me fixo lembrar e quedarme claro esa mensaxe da importancia que ten o noso entroido, que vai moito máis alá que a festa en sí, sino que vai dentro da nosa propia vivencia e cultura, e que creo que iso é o que realmente temos que resaltar e poñer en valor, non? Que o noso entroido verdadeiramente é distinto e diferente a todos os entroidos que se viven en outros moitos sitios. Por lo tanto, eu creo que en este Redescubrir Teo, imos aproveitar de redescubrir o noso entroido aquí en Teo, e eu creo que vamos ter unha xornada máis moi bonita. De entrada, en primeiro lugar, quero darle paso precisamente á Concelleira de Cultura, Turismo, Festas Tradicionais e Festexos, Margarita Rosende, para que sexa quen abra esta tarde. Por favor. Benvidas e benvidos a este encontro de Acohistoria no noso Concello de Teo. Un territorio rico en historias, onde os protagonistas son as nosas veciñas e os nosos veciños, sabedores de moitos contos que hoxe van a compartir aquí con todos nós. Con este faladoiro abrimos un programa de máis de 40 actividades turísticas e culturais que se desenvolverán ao longo de todo o ano con diferentes temáticas e para todos os públicos, porque queremos chegar a toda a veciñanza. Están publicados os cartéis xerais de todo o ano e iránse subindo información á web sobre cada unha das actividades. Quixemos falar de Redescubrir Teo porque pretendemos convidar as persoas a mirar Teo cunha maneira diferente ao longo do ano, no inverno, na primavera, no verán e no outono, porque, como ben sabemos os teenses, Teo vívese de maneira diferente según a época do ano. Para iso, cada un das nosas estacións estará alicada a uns temas que consideramos nos definen como concello e ligados a unha parte do territorio. Así, neste primeiro trimestre de inverno, quixemos comenzar polo que é moi noso, como son os xenerais nestas terras bañadas polas augas do río Ulla. Seguirán no mes da primavera co tema de rutas históricas e guías culturais. No verán con arte rupestre románico. E para pechar o ano, no outono, a Feira de San Martiño. Hoxe queremos facer unha homenaxe a todas as persoas que houbo e que hai ligadas á organización dos Xerais da Ulla. Por este motivo, contamos ca presencia de varias persoas sabias nestes temas e referentes no Concello que son os nosos maiores. Pidemos un aplauso para eles. Un grupo de persoas que hoxe se unen para falarnos dos entroidos dos Xerais da Ulla, das máscaras, como eles lle chaman. Son os representantes das parroquias e que logo iremos presentando e que pasarán por aquí para facer un distendido faladoiro. Un aplauso para eles tamén. Tamén lle damos a benvida a onda fora, que agora viven cacheiras. Vais chegando. Sí. Para falarnos da importancia das asociacións para dar continuidade a esta tradición dos xenerales da Ulla e de como viven eles este entroido, de Jesús Cebeiro. Falar da historia no noso Concello é irremediablemente poñer o nome de Pablo San Martín, o noso arquiveiro municipal que con este amor e paixón por saber é o guardián da nosa sabedoría. E como falar de historias e falar de patrimonio inmaterial
quixemos convidar a unha persoa referente nesta materia de Galicia, Ana Filgueira Rei. Na velada de hoxe falándonos da importancia que ten todo isto que vos acabamos de contar e que moitas veces non somos conscientes. Quedan vostedes coa historia e historias compartidas nas terras do río Ulla en Teo. Bueno, o Entroido dos Xenerais do Ulla é unha festa declarada como interese turístico de Galicia aprobada en setembro do 2013, que integra a este concello, o de Teo, que ademais, xunto cos de Boqueixón, a Estrada, Santiago, Silleda, Touro, Vedra e Vila de Cruces, que segundo indican precisamente os investigadores existe documentación que fai referencia a eles nos anos 70 do século XIX. Carmen Hermida, autora da memoria do expediente da súa declaración, recolle o seguinte: o Entroido como manifestación inmaterial desaparece no mesmo momento en que é corrido de non ser que se consiga apreixar en momentos formatos. O valor sociolóxico e histórico deste Entroido queda constatado na medida en que os cantares e atranques se refiren a temas que afectan á sociedade tanto parroquial como mundial. Sobre este Entroido tamén escribiu a técnica de cultura deste concello, Lucía Mosquera, nun traballo de investigación que levou a cabo no 2018 e que concluía o seguinte: o Entroido da Ulla é unha construción cultural, testemunha histórica que pode e debe abordarse, investigarse, coidarse, poñelo en valor e prospeccionalo cara a un futuro. Un dos elementos que compre tratar no Entroido é de velo como un elemento patrimonial en sí mesmo, que debería sentarse dende a perspectiva holística e integral onde se conserve a súa identidade, pero ao mesmo tempo evolucione coa súa historia para non ficar fosilizado e darlle unha utilidade no presente, para que a cidadanía poida facer uso dele. Estos son algúns dos temas precisamente que imos a tratar hoxe aquí. E como ben anunciaba fai un momentiño, imos abrir ademais, neste caso, con Ana Filgueira Rei. Vou a tirar a chuleta, porque claro, licenciada en Xeografía e Historia, exerce de arqueóloga de rehabilitación no casco histórico de Noia, exerce de profesora titora da UNED de Vigo desde 2017, de profesión e formación en arqueoloxía e antropoloxía cultural, ten participado en excavacións en Irlanda e Portugal, coopera en proxectos con a Universidade e a Administración Autonómica Galega para o estudo e recuperación do patrimonio material. O seu compromiso e esforzo persoal céntrase dende hai máis de 30 anos na investigación e divulgación do legado cultural na tradición oral no peninsular, particularmente sobre as tradicións, a orixe dos lugares e demarcacións territoriais, priorizando así un legado vulnerable e desatendido. Así que vou dar paso, neste caso, a Ana Isabel Filgueira. Bueno, pois moitas grazas por esta iniciativa. Non sei se, perdón, Ana, non sei se escoitades ben, se non temos un micrófono, se prefires que che demos un micrófono para que se escoite mellor? Si me escoitan ben así. Bueno, si, está a atención, Si non avisado, vale. Sí, se non se escoita, non avisado. Bueno, pois eso, quería agradecer moitísimo que me convidarades a participar aquí convosco. Parece unha iniciativa magnífica, que xa tardaba. Que tardaba porque a min isto é algo que me fascina desde hai 30 anos. Particularmente o Entroido, a parte da Ulla, que nunca pensei que acabara vivindo aquí na zona da Ulla, porque non son daqui, son venideira, pero pareceme que isto é un momento fundamental, mesmo histórico. O digo porque ahora estaba aquí mirando a declaración recente no mes pasado de a resolución de bens de interese cultural de patrimonio inmaterial o Entroido, que, como digo, un pouco tardepiamos, pero que é un paso, e penso que é un paso para a transformación. Gustaríame non ter dido en primeiro lugar porque quería coñecer ben o Entroido de Teo e as máscaras de Teo. Además, neste corro, que custa moito estar aquí nun corro, non estar a parte, sino formar parte, que a xente maior, que eu penso que teñen o grande mérito, e como levo 30 anos falando con maiores, son a primeira que recoñezo que canto máis aprendo, máis vexo que teño que aprender cada vez máis. Entón, o que quería recalcar desta manifestación cultural, antes de daros un pouco contexto, un pouco máis intelectual, académico,
é que pensemos un pouco o que significa para as persoas, para os nosos antepasados, esta transmisión que sobreviviu durante séculos, eu diría milenios, isto é moito máis antigo do que parece, a todo tipo de avatares. Sin ir máis lonxe, e referíndonos á historia recente, estamos aínda moi próximos a unha posguerra e unha guerra civil, e eu digo porque isto foi crucial no sentido da cultural, a parte de social, por suposto, todo o que supuso. Eu notei, falando cas persoas de antes da guerra e de despois da guerra, sempre o digo, porque é así, unha mensaxe e un discurso completamente diferente. Entón, temos que ter en conta que todas estas manifestacións culturais foron peneiradas, porque foron prohibidas, porque se vivían momentos malos, momentos de fame, pero non significa que eso fora sempre así. Quero dicir con isto que as máscaras foron moito máis esplendorosas. E ao longo do tempo foron hibridándose, como se di, porque claro, un compendio ao longo de séculos ir incorporando cousas, pero quería eu dar valor a esforzo destes nosos maiores. De hecho, deixa ver a importancia que tiña na vida das persoas e a que nos debemos un respeto e un homenaxe, e de aí que debamos continuar con esa dignidade. E o digo porque un pouco estáse banalizando estas manifestacións, mesmo infantilizando tradicións que temos que é dun saber superior, que non foi nunca moi ben entendido, que a través dos tempos a religión tamén foi un pouco condenando ou facendo ver aspectos que non tiñan nada a ver con ela. E o digo, e aquí entro un pouco en contexto, porque o noso antroido é un compendio de costumes, de rituais, de ceremoniais que non formaban parte no antroido, na historia. Están no antroido porque foron relegados a este tempo. E isto documentalmente, bueno, tedes aquí a Pablo, que vos pode dicir xa de Teo moito máis que a min, non? Pero eu de forma xeneral vos vou dicir que moitas destas cousas que están no antroido estaban en ceremoniais mesmo co cristianismo, porque teñen moito de precristiano, estamos falando de máis de 2000 anos atrás, formaban parte de procesións que se facían en época santa. Poño un exemplo, e este vai do antroido. Sabedes as confradías e os gremios a importancia que tiñan na Idade Media, non? Pois eles desfilaban cos seus danzantes, ca súa música, porque en todo isto quero dicir que a música é fundamental e é o eixo que nos distingue como cultura, eu teño clarísimo, a música e a danza era o que se valorou durante a historia na nosa comunidade e na nosa cultura, o mellor bailador, a mellor bailadora, o mellor cantador, a mellor cantador, o mellor orador e a mellor oradora, os contacontos, e sempre foron as persoas moi especialmente consideradas e veneradas, non? Tamén temos as cantigas medievais que reflexan moito ese mundo de cantadoras, danzantes, poetas, a lírica. Bueno, pois nestas procesións, como vos digo, nas cidades, Pontevedra, Santiago, Lugo, Ourense, estes gremios levaban determinadas figuras, como a Tarasca, a Coca, que sabemos, danzantes, ailantes, iban entre eles, no caso de Ourense, como lle chamaban aos cigarros, aos peliqueiros, os sonajeros de Monterrey. Sonajeros. E estes sonajeros, isto ten que ver cas campás, e que Carlos, con a Patrigal, que sabe que eu falei desto, o son é fundamental porque forma parte dun ritual. O son de axóuxeres, campás, todo o que é timbra, eso crea unha vibración para entrar en estado de trance. Agora non, agora utilizamos o se ve como un adorno, pero isto formaba parte dun ritual. E os sonajeros de Monterrey iban nesas procesións. Que pasa? Que ao longo do tempo, estas persoas, sobre todo na Ilustración, estamos no século XVIII, chegaron a aparecer, porque así o poñen nos escritos, ridículas. Ridículas porque iban con cousas de cores, fitas, non sei que, tocando, cantando, coas vixigas do porco, facendo... Xa non se entendía que é lo que era. Entón, foron trasladadas á época do antroido. Esta é unha introducción para dicir que as generais pasa igual. As generais da Ulla, eu teño a completa convicción, xa tiña hai moitos anos, e cheguei a elas de unha forma moi bonita, porque, xa digo, non era daqui, me viñan a estudiar a Santiago, o primeiro sitio onde vivín, tan pronto acabei a carreira, foi en Arins. E foi moi impactante que viñeran a darme os vivas os generais a miña casa. Era unha moza, e xa estaba eu atenta a todo isto daquela, non?
pero cando vin os xenerais á porta da casa e viñeron dar os vivas, foi unha sensación que me imagino sempre que dos lugares, non? Porque é sobre todo unha manifestación dun vínculo de identidade e con un lugar. Toda a nosa cultura, absolutamente todos os aspectos inmateriais, e especialmente estes, e especialmente os xenerais, e algo teñen de distintivo, é que están marcando que somos dun territorio. E de que territorio? Pois nada menos que do territorio montesagro, é dicir, do Pico Sagro. Aí hai un santuario que é o Pico Sagro, que é o máis importante de todo o noroeste, o da Raíña Lupa, que é un referente para todos nós, visual, do tempo que vai facer, xa sabemos se ten capelo, se non o ten, sanador, ao que se iban en procesión, e antigamente eu teño grabada toda a xente, en 30 anos já veía moita xente desa zona. Entón, nada menos que os xenerais do Ulla, os 8 concellos que forman parte, que os 8 concellos é unha formación recente do século XIX, o importante era a parroquia. As parroquias son exactamente o territorio montesagro, que foi en época medieval, no século XII, e no século XI ainda se chamaba Condado de Lupa. Entón, estamos falando, ahora vou explicar por que iso, o mismo que os sonajeros de Monterrey, que vos decía antes, son de Monterrey. Curiosamente, é outro monte cunha fortaleza medieval, igual que o Pico Sagro, que tiña a súa fortaleza medieval, pero estamos falando de santuarios antigos, antiquísimos, anteriores ao cristianismo, donde vivían divinidades indígenas, no caso, aquí do Pico Sagro, unha divinidade femenina, que non sabemos como lle chamaban, foi chamada Lupa, pero, e aquí vou a dar a explicación, que podo demostrar, pero isto daría para outra conferencia, pero bueno, puntualmente, por que son os xenerais? Pois nada menos que as cofradías de guerreiros desa divinidade. Así de claro. Os xenerais da Ulla é o último paso, hoxe en día, os residuos, que son un pouco mal, de o que foron cofradías de guerreiros de época, estou falando de Idea do Ferro, do 1000 a.C. E por que? Teño aquí algunhas anotacións, porque estiven lendo tratados de algún historiador grego e romano sobre os, neste caso eran a caballería auxiliar das tropas romanas, chamábase caballería céltica, porque, sin ninguna dúbida, todos isto que estamos falando, a nivel de divinidades, de patrimonio inmaterial, de simboloxía, é claramente de origen de europeo, común a toda Europa, pero moi característico da Europa celta atlántica, e iso nos emparenta inmediatamente con todos estes países atlánticos. Escocia, Irlanda, Ilha de Man, Gales, Bretaña, todo o que xa dixeron os nosos anteriores historiadores intelectuais galegos que foron moi debatidos, pois afortunadamente a súa lucidez xa nos anticipou o que está para min máis que claro. Estou referindo a xeración nós e todas estas que sempre defenderon isto, porque é para min incuestionable. Entón, as caballerías auxiliares dos romanos, o romano tiña un exército formado, xa sabemos, moito máis imperial, pero estas cofradías de guerreiros que traballaban interparroquialmente, co parroquial, eran tribus adscritas probablemente a un castro. Sabemos que temos Galicia chea de castros, e esos xenerais o marcan moi ben. Por exemplo, había 14 cohortes de galaicos de lucenses, lemagos e bracaragustianos, que son os de Braca, os de Braga, porque a Galicia daquela época chegaba a Coimbra. Os romanos observaban como eles exercían os équites, cabaleiros. Importantísimo na nosa cultura o uso do cabalo, da bestia. De feito, temos cabalos de monte, ainda se fan os curros, ainda chegan aquí. As feiras, a importancia do cabalo, as bestas no traballo, pero tamén da guerra máxica, que é o uso de cabalo, además como distinción. E en todo isto, por non falar das carreiras de cabalos que había, que é unha tradición do século XV aínda, hai que fixarse moito e reparar como forman parte dos xenerais no que o cabalo supón dentro da nosa cultura. Entón, bueno, non só os romanos tiñan cortes galaicas, tamén tiñan sobre todo galaicos, astures e cántabros. Había un tipo de guerra cántabra que se chamaba carga cántabra. E por que eran importantes os nosos cabalos? Non son cabalos de velocidade, de carreira, senón de moverse, eran cabalos máis pequenos, o asturcón e o galego. Xa sabedes que son cabalos máis baixiños, máis pequeniños, pero movíanse moi ben en terrenos accidentados, porque para a conquista de Roma lle viña moi ben. E
E sobre todo, que permitía? Que o xinete montara e descabalgar e pudera seguir a pé. Isto é unha importancia que na caballería romana de poder atacar coa espada, de baixar, montar e desmontar. E o cabalo galego era moi bo. Entonces, características desta forma de batallar. A guerra antes era heroica, non era de exterminio, como agora. Era de demostrar un cabaleiro o seu valor na loita co outro corpo a corpo, coa espada, coa lanza, co que fose. Entón era moi importante estes combates. Bueno, era igual en Grecia, era igual en Roma, non estou dicindo nada novo. Vale, pois o equipamento, atención ao equipamento destes grupos de guerreiros que eran leais ao xefe, o máis importante de todo isto, e creo que en Galicia perpetúase, además da transmisión oral, que é importantísima por encima da escrita, porque a palabra do honor é sagrada, o valor da palabra que hoxe se perdeu, é moi importante non só esta transmisión a oral e a de palabra, sino a fidelidade. A fidelidade a, neste caso, unha divinidade, un santuario, a fidelidade á comunidade, á parroquia e á casa. Entón, non somos persoas asociadas a unha casa, as nosas casas levan nome, a casa de non sei quen, a casa de non sei canto, a un clan. Somos unha estructura clánica, como os irlandeses ou os escoceses. E logo, dentro dese clan, hai unha persoa que é escollida como o xefe da tribu ou o xefe do clan, o patrón ou a patrón. Ben, pois, esta cofradía de guerreiros podían ser só 7 ou 8 e tiñan un xefe ao que obedecían cegamente. Ese era, no caso dos xenerais, o xeneral primeiro, por decirlo de alguma maneira, nesa xerarquía. E será fiel hasta a morte, no que se dixera. Como era o equipamento desta caballería céltica? Pois, xa o comentan os historiadores. Atención, porque levaban máscara. E por que se chaman máscaras? Que non o sabemos moi ben os xenerais da outra. Hágase de a máscara, a mascarada, pero non levamos máscara, ou non levan máscara. Bueno, pois ao mellor nalgún tempo levaron algún tipo de máscara, que non ten por que ser unha máscara física, simplemente ciznar a cara de negro, como en algúns casos se facía, simplemente para pasar desapercibido, ou o contrario, para chamar moito a atención, pintábanse, porque a guerra máxica supón que é a guerra a base de gritos e aturuxos e maldicións. Isto era como facían a guerra as tribus celtas e as tribus anteriores en toda a Europa bárbara que se chama. Entón, estes son signos que nós temos nos nosos antroidos e nos xenerais e en xeral na cultura. O aturuxar, o aturuxo é un berro seco, un grito de guerra, e o facemos cando estamos contentos, cando estamos felices, cando hai unha batalla, cando se empeza unha batalla, cando se empeza unha victoria, cando se empeza un baile, é para entrar en estado de euforia, de furor desatado na batalla, e además para asustar ao enemigo, porque era, xa digo, a base de maldicións. Pois teñan máscara, levaban largos penachos, outra cosa que describen os historiadores romanos e gregos, además nun caso, un historiador grego que era militar, soldado e amigo do emperador Adriano, que, como sabedes, era hispano, este emperador, e dice que os galaicos, os astures e os cántaros, e levaban penachos, largos penachos nos cascos, que se aparecen, estos cascos aparecen, por exemplo, aquí no noso país, en Tui, estos cascos da Edade do Bronce, mesmo, da Edade do Ferro, aparecen nos ríos, no río Támesis, en Inglaterra, son cascos que levan como unha especie de protuberancias ou cornos onde iban penachos de plumas. Eso é outra historia para explicar por que as plumas, porque ten un significado relacionado ca guerra e ca morte. Levaban pantalóns axustados, protegidos os cabalos que podían levar máscara, moi adornados os cabalos, porque o cabalo formaba parte do xinete, era todo dando aturuxos, proferindo aturuxos e gritos, e estandartes. Atención, porque esta é outra cosa dos xenerais da Ulla. Eu digo porque se está perdendo dos estandartes. Na Ulla que eu teño gravada e parlamentada, a xente maior, é a Ulla a Ulla Baixa, a Ulla do Concello de Vedra, sobre todo en Boqueixón. E vivo aí, nunca pensei que iba a vivir, pero mira, hai 20 anos, me pareceu aí un lugar e acabei vivindo, que é do Sacro. Pero xa antes eu estaba gravando as persoas maiores, moitos homes maiores que xa morreron, e os que les debo moitísimo, que me falaban con un entusiasmo de como eles organizaban a máscara,
como eran os xenerais, os altos, os atranques, e levaban estandartes de parroquia. Había unha figura que era o bandeirado, que cada vez hai menos. Había un sentinela. Todo isto forma parte dese exército, pequeno exército, que representa a un clan, a unha parroquia. E, sobre todo, isto é en toda a nosa cultura, pero particularmente nos xenerais, é moi importante o percorrido que fan. Tanto pasa así cos ceremoniais florais, como fixen, bueno, saben, a Patrigal, que fixen para o documento este para declarar o ben tamén de interese cultural. É moi importante que non perdamos a vista dos lugares, a veces por facelos máis vistosos, pois vas por unha avenida máis grande. Non, o lugar é sagrado. Están marcando, temos a santa sorte, digo santa, de preservar todo isto e que se preservara ao longo de tantos séculos polos nosos maiores, de marcar esos lugares. Nos están marcando percorridos sagrados, percorridos que son lindeiros de tribus e de parroquias. Esas encrucilladas onde había un cruceiro ocupara, eses campos da festa que antes foron campos da feira, esas pontes, límites, é aí onde hai que facer os altos e os atranques. Porque o que está facendo un alto é pegar un grito pedindo un permiso para pasar, porque está pasando o territorio que é do outro. E necesita só permiso. Sabedes, e imagino que en Teo tamén, non? Cando se dá o alto. E antigamente, pois como 10 días antes, xa iban avisando os veciños de que iba a pasar un alto para ir tendo avisos. Tamén se iba ás casas fortes. Estos son os xefes dos clans. Esas casas, bueno, os abraldes na Ulla, cada lugar ten os nobres, os fidalgos que tenían nestas casas. Se iba a casas desa xente que tiñan os traxes, que os emprestaban, e además para darlles os altos e os vivas, porque tiñan que demostrar moita generosidade. Ben, en todo isto que vos estou contando, unha das debilidades que eu penso, volvendo á prehistoria, donde estes guerreiros poetas, porque eran así, además, porque era outra cosa, o desafío en verso. Ás veces non, case máis importante, en vez de as armas físicas, a palabra, como decía, o valor do don da palabra. Entón, antes os desafíos, e os saltos, e os atranques, era que mellor soubera improvisar, que falara máis claro, máis alto, a voz clara e alta, sin titubear, sin vibrar, sin medo, demostrando a firmeza, a confianza, o desafío, o insulto non, pero case, bueno, o insulto sí, despois de beber, porque outra cosa, que se me esquecen cousas. Había que beber, se lle daba de beber aos cabalos, as bestas, polo menos na Ulla, estou falando de aí, da zona de Ribadulla, eran eguas e se lles daba de beber, eso é para que envalentonaran, estuveran eufóricas. E as persoas tamén iban bebendo, sabedes que se convidaba o viño e todo eso, para entrar en estados de euforia que son en guerra, en trance. Unha vez que a xente bebía e chegara a tardiña, pois, bueno, pasaba de todo. Pasaba de todo e os combates acababan a paus de verdade. Por lo menos en Ribadulla, interviña a Guardia Civil, había tiros, sí, se pegaban cas mocas de mallar, que se andaban con elas de paseo, tiñan... Sí, e había mortes. En Milá de Cruces pasou, na parroquia de Salgueiro. Supoño que contaré... Un sentinela disparou e matou un correo. Sí, porque logo cas armas, claro, estamos falando de paus e isto, pero cando entraron as armas, había nos xenerais e cando eran os atranques había xente que iba con armas de fogo. De peito tamén, e tamén chegaban a matar algún mozo, por exemplo, os de parroquia de Arnois, os de Ponteulla, cando había rivalidade, bueno, neste caso era común del Estedo, por mozas. Sí. Aproveitaban as romerías, eso sempre, as festas. Pero prestaba moi mal, cando era mascarada, que mataran alguén, víase moi mal que aproveitara algún mozo para matar a outro, aproveitando o balcordo. Había estas cousas tamén. Quero contaros tamén outra anécdota importante que me contou un señor de Ponteulla, para que vexades a importancia que ten o traxe de xeneral, o que significa convertirse en un xeneral, convertirse en un xefe de tribu, que hubo algún home que, cando morreu, se enterrou vestido de xeneral. Isto é importante para que vexamos o que, a nivel emocional, a nivel cultural, todo o que representa para unha familia. E eu estive hai 2 anos en casa de outro señor, por outro motivo, que era para preguntarle unhas cousas sobre os corvos,
E cando me fixo pasar dentro da súa casa, tiña un salón enorme que fixera el, os móveis e todo, tiña como unha armadura medieval o traxe de xineral, que eu quedei ali cando entrei e o vin na sala, caramba. Dixen, ese eu, non, claro. Sí, xa era do meu avó, foi do meu pai, me contaba con moito orgullo como o seu neto, o seu fillo e o seu neto seguían usando o traxe. Quero dicir, non é unha máscara, non é un antroio, é moito máis. E isto é importante. Podía contarvos, e supoño que sabedes, que elementos penso eu que son os que nos do traxe, o que nos remontan a épocas máis ancestrais, máis pasadas. Para min, sin ninguna duda, o penacho de plumas, polo que vos contaba, isto é ben de orixe prehistórica, está falando deses guerreiros antigos que iban cos penachos. Tedes en Asterix e Obelix, se vedes Asterix e Obelix, levan os cascos con unhas aliñas, unhas plumas. Bueno, pois para min é, sobre todo, o penacho e despois todos os adornos e enfeites que levan os cabalos. Porque as cabalgadas celtas, a nivel máxico e a nivel de guerra, como vos decía, o cabalo, a besta, era moi importante que fora toda engalanada, que formaba parte do guerreiro. Os cabalos teñen un significado, además de guerreiro, de nobreza, son os que transportan os que morren en batalla a outro lado. Nos na nosa mitoloxía temos os cabalos que aparecen na auga, tedes escoitado, non se tedes escoitado, eses contos de que alguén va a pasar un río e se aparece un cabalo e montan en riba dele, non sei se tedes oído, pero temos moi recollido na nosa tradición. Estos son seres mitolóxicos da auga, en Escocia chamanse kelpis, e nós aquí temos infinidade de ellos que aparecen. E entón, estes, na súa versión máis máxica ou religiosa ou espiritual, van todos con eses aderezos. Levan esas cinchas, eses bocados, como tedes aquí, en Teo, en todos os sitios, que algúns son de prata, que son con tanta filigrana, que levan lazos, atención aos lazos. Además, outro día estive no del Estedo, eu iba detrás, cando acabaron o desfile, fun detrás porque quería sacar fotos dos xenerais e dos correos sós. Además, viñeron xenerais de Touro. E atopei un lazo no camiño. Andiven bastante, porque logo eles onde estaban mudándose e ali, bueno, ao acabar todo, era cerca do Pico Sacro. Entón, me deu moi ben para sacar unhas fotos co pico. Digo, mira que ben, que teño aquí os xenerais enfundados co Pico Sacro, como ten que ser. E andiven con lazo na man, digo, de quen será? E din co cabalo ao que lle faltaba. Era un lazo que levaba atrás. Atrás na cola, non sei como lle chaman aquí, na Ribadulla se chama a baticola. A baticola que vai da silla ao rabo, para que a montura non se mova. Para que a montura non se mova. Bueno, pois aí levan os lazos. Os lazos é porque esta divinidade femenina indígena se chama a deusa dos lazos. E é a deusa dos lazos, pero non dos lazos ornamentais. A nivel simbólico e metafórico son os lazos cos que ata os guerreiros. Es dicir, esos lazos é un vínculo de fidelidade. Os guerreiros me pertenecen a min, traballan para min, guerrean para min. Se vos fixades, en moitas ceremonias hoxe religiosas, por exemplo, Malpica, na romería de Malpica, cando sacan un santo en andas, tede vos fixado que a xente vai con un lazo aparte. Moitas veces. Eso está demostrando o vínculo que esa persona ofrécese, polo que seña, e vai co santo. Bueno, pois antes de ser un santo, era unha divinidade indígena, que eran estes deuses ou deusas dos lazos. É dicir, hai un vínculo, un xoramento, unha capacidade de somos un grupo de guerreiros que estamos para esta divinidade e que reconocemos. E iso o que demostra todos os arreos, todas as cinchas, todos os lazos do cabalo dun xeneral. Eses lazos entre eles, que son insobornables. Vale? E o resto, claro que hai elementos de todas as épocas históricas, por suposto, porque se en 2000 anos, e máis que engadiremos, hasta gafas de sol, e eu que sei. Pero, bueno, é importante, e creo que ese debe ser o noso compromiso hoxe en día, empezar a afondar no trasfondo, en desvelar todo o que hai nos xenerais, para que se dignifique, para que o resto do mundo entenda o que perderon en outros lados, porque isto existía, pero que nos, a través de estas persoas maiores, mantuveron por enriba de todo
eses lazos de identidade, eses lazos territoriais, os lugares onde se fai, como se fai o da viva voz. Por exemplo, o bicornio é unha introducción posterior. Eu vin que nos xenerais, como lle chamaban ali en Ponteulla, que anotei por aquí, o chambergo. Non sei se aquí tedes o chambergo tamén. Vale. Os panos, os mantóns de Manila que levaban cruzados, a parranda, porque logo hai, Boqueixón ten unhas peculiaridades, en Ribadulla a Vedra ten outras, a Estrada ten outras, e creo que é importante cada un que se manteñan esas cousas diferenciais, porque é o que estamos falando. Son cofradías de guerreiros cas súas cousas peculiares. Logo hai outras que son conxuntas, non? Había, por exemplo, os charrascos se tocaban petando, que son esta especie de paus con as xousas das panderetas. Efectivamente, eso cando entraban en batalla petaban con ele. Nos temos, É que eso por desgraza estáse perdendo. Porque o Entroido da Ulla non solamente, claro que é moi importante a figura do xeneral e do correo, pero o que acabas de dicir ti é moi importante. O tema dos coros, como está vestido esta muller, e todas estas cousas estánse perdendo. Sí. E é unha parte moi importante do Entroido da Ulla. Para min, o meu xente non está de acordo, pero desde logo... Claro, porque a música forma parte do ceremonial. E a música, a xente, por exemplo, na descripción que fai Alfredo Vicente, que creo que todo o mundo a coñece, de 1870, de Ócar, di como o gaiteiro toca, e o gaiteiro inicia unha marcha e logo acompaña. E dice, como unha alborada, dice, cara, como se convirte nunha música de guerra? Como é posible? Sí, depois con unha gaitas grileiras. En Ribadulla, todo o mundo me dixo, tocaban a gaita grileira. E a requinta. E a requinta. A requinta sí que penso que é unha traducción francesa, das tropas francesas napoleónicas. E quedou aquí, mira que ben, que é outra singularidade. Despois os coros, alá había as madamas. A todo isto hai que decir que todos os xenerais do exército eran só homes. As mulleres, por exemplo, había mulleres que destacaban en Ribadulla e as dos pastos, porque eran as organizadoras. As mulleres son as que organizan todos, que fan os ensaios e están asixando que se faga ben. Había un que se asomaba a un balcón e tiña un catalexo, porque claro, unha señora que tiña diñeiro, iba mirando como se facía todo. Entón, as madamas ou as reiñas sempre eran homes, vestidos por algún xeral, quero dicir, non era porque non houbera mulleres, senón, aí hai algo de transgresión e algo que hai que... Porque eles e elas se vestían de homes. Digo, eles se vestían de mulleres, de rei e raíña, de madama, e se metían no centro do corro e tamén cantaban en verso. Eles sí que levaban a cara tapada, non cunha máscara, pero dicía, desvélate, había que levantar como unha especie de veo ou algo que levaba que te lles tapaba a cara. E logo, a parranda bonita era que iban moi ben vestidos, que tamén levaban plumas de, me dixen, de pato e de faisán. Había que cantar ben, iban moi ben engalanadas, e despois os oficios. Os oficios, a parranda dos vellos, que logo iban os que iban todos desfarelados, montando nun burro do revés, todo se está indicando cousas, ten unha explicación. Os que iban moi ben adobiados, porque outra cousa logo está o de pedir emprestado, había todo un ritual para pedir emprestado, a que casa pedías a vesta, a que casa le pedías o traxe, pedías as xoias, que tiñas que devolver en perfecto estado. Sempre se recalca, por exemplo, como a hoxe, se fai mal tempo, dicía a mí, cando chovía, claro, había invernos, moi mal tempo, que non se mollara o traxe baixo ningún conceito, porque además distinxía, porque eran tintes naturais, e para devolverlo ás casas e ás persoas nas mellores condicións, porque volvía a guardarse e hasta ahora non se volvía a tocar aquí. Entón, importancia da música, as pandeiretas, que se tocaban as pandeiretas tamén, continuar investigando e mirar cada unha destas cousas, como eran, como se facía, si coa participación e con todo o que tiña de humorístico, con todo o que tiña de desafiante, con todo o que tiña de, bueno, e de alegre, pero con esa dignidade que me parece a min que temos que rescatar e estar moi orgullosos e moi orgullosas de todo isto. A casaca probablemente sexa militar e hai, polo menos en Ribadulla, hai casacas napoleónicas, porque ali o exército de Napoleón, particularmente en Ponte Ledesma, que eu li uns documentos que me deixaron hai anos, hai moitos anos,
de cando chegaron os franceses a Ponte Ledesma, exterminaron a toda a poboación, mataron a todos os nenos, a todas as mulleres, e a todos os homens, e ao cura. Tuvo que vir un cura de outra parroquia a enterralos. E iso li un documento por casualidade. Porque os franceses chegaron e a xente estaba avisada que iban a chegar e saíron co que tiñan na casa e les deron unha tunda. Tuveron que recuar, pero cando volveron con todo o imaginaros e mataron a todos os habitantes de Ponte Ledesma. Estamos en 1809. O mesmo pasou en Noia, porque eu traballo en Noia, topei outro documento metido ali no medio dunha cousa do cura de Noia pedindo a cés e lle pasaba as alarmas da iglesia, porque pasara o exército napoleónico e todos os de Noia marcharan para a montaña correndo e impedidos, e os mataron a todos. As tropas napoleónicas que pasaron por aquí fixeron unha auténtica escabechina. E así mesmo, eles foron escabechinados. Entón, quedan cousas do exército francés. Se quedaron con casacas, con medallas, con sables, con cousas que ora teñen os generales. Tamén quedaron franceses aquí, desertores. Hai apelidos franceses, non sei en Teo, pero alá en Ribadulla, pois hai xente de francés que quedou ainda. Entón, pois eso, temos elementos militares da milicia nacional, por exemplo, do século XIX, e outras cousas que se foron engadindo. Pero todos estes adornos que vemos, flecos, os dourados, todo este traxe que facían as mulleres, o único que están demostrando esa riqueza dun guerreiro. Entón, teñen que ir, pois, impecables. Canto máis brillo, espellos, plumas, os propios cabalos levan o espello. Outra cousa que quería facer en fincapé, cando aparece a figura de algún animal, como aparece en Enlaza tamén, estánse metendo animais que non son daqui, da fauna, quero decir, exóticos. Eu vexo tigres, leóns, panteiras, bueno. Cando aparece un animal, os animais era porque o guerreiro, cando está en furor demencial, se asocia con un animal, pero con un animal salvaxe do noso entorno. É como un tótem. Entón, ese guerreiro pasa a convertirse nese animal cando está loitando. Normalmente son lobos. Porque as máscaras dos peliqueiros se sinten como lobos. Eles, o que representa a máscara do peliqueiro, a forma esta, é a aura. Pois o dibuixo que leva... E o dibuixo que leva é o tótem do animal. Co personaxe. Claro, antigamente levaban unha pelica que era a pel do animal. Vale, lobo, oso, xabarín, esos son os animais sagrados e os que dan euforia. Claro, hoxe levamos un tigre, un elefante... Pero as de antaño sempre iban ao lobo, ao jabalí, aos máis... Eu digo o cuidado, porque non é unha pintura, non é unha decoración. O cuidado en que estas cousas sexan o máis fiel posible, porque teñen un sentido e un significado. Outra cousa que se facía na Ulla, pero isto ao rematar o Antroido, era o xuizo do galo e o xuizo do porco, porque vin que no mesmo sitio variaba. Non sei se aquí en todo se facía. Era unha especie de xuicio que forma parte de todo isto dos cofradías de guerreiros. Ao final enxuizábase alguén que se vestía de lobo ou de galo, de porco, ou de galo, mesmo emplumado, porque iba todo cheo de plumas, pero era unha risa, A ver, facían no campo da festa, poñan un xurado, había un xuiz, había un escribán, había un cura, e facíase un xuicio en que tiña que declarar os abusos que facía e tal. Ao final todo era unha coña. Saltaba o porco ou o galo e corrían detrás del, o sea, a persoa vestida de galo, iban correndo por toda a aldea, e ao final, aquí está a parte ritual e antiga, é que facían un sacrificio que era que despedazaban o porco e o galo e o repartían polas parroquias. Eso é un banquete ritual, un banquete ceremonial, que ven seguro de cando as cofradías facían esos banquetes e facían un xuicio, pois probablemente. Eso funciona tamén en Vilaboa de Cobres, as madamas e galáns, non acababan matando as madamas, acababan matando un galo tamén. Un galo tamén, sí. E daí ven, a ver, é certo que todos os entroidos que temos en Galicia, ao final ven chegando ao que te estás contando mesmo. Porque se te fixas, madamas e galáns van tamén cos seus lazos, paso mesmo que as máscaras de arriba da zona da montaña de Manzaneda, toda esa xente por aí, sempre levan tamén o que nos contaba
as campanillas, unha historia. E si é certo que fan esos tipos de rituales, de matar algo sempre, de matar sempre al final, pois esos son banquetes ceremoniales. E esta explicación, a lógica de todo isto, vale? As chocas, eu son da Coruña, por eso digo que me viñen a Santiago, pero eu recordo os choqueiros de Monte Alto, porque eu era desa zona. De onde ven choqueiros? De tocar as chocas. Por qué? Porque se levaban esas chocas, pero que vos digo, danzábase e se facían chocar, porque é todo un ceremonial e ten esa vibración. Pero eso pasa aquí tamén, porque os que van, os correos, que son os que van avisando, que chega o entroido, sí, van engadonados tamén cos collares de cascabel e cos timbres, sí, todo, sí, eso me dixeron tamén en Ribadulla, que o correo levaba xous. Efectivamente, entonces, si te fixas, sí que ten que ver con eso que estás contando, dos rituales, das campanas, a cousa de obvio. Bueno, pois deixo xa, porque o tempo é limitado e teño que inscribir todo o mundo, pero bueno, simplemente o que dixen ao principio, non? Creo que é o tempo de que, ahora que está declarado o patrimonio inmaterial, ainda que non estivese, pero xa que está, que todos os concellos se implíquense no estudio profundo de todas estas manifestacións, que atendamos a xente maior que participou nelas e que podamos dalo a coñecer e divulgalo con todo o seu significado. Mais alá de que sexa agora unha figura de antroido, xo digo, porque non é. Estamos no antroido no tempo de que estes ceremoniais están aí, bueno, relegados, foron postos aí para que se manifestaran e nada, para min é unha honra estar aquí, poder compartir con vos e espero aprender. Estamos aprendendo. Sí. Eu que iba a decir, ahora dicen que apareceu documentación, non, que estou falando, que estou moi atento ao que estabas dicindo, porque si non é interesante, que apareceu documentación de que esta máscara que ven do 1700 e pico da época barroca. E parece ser que en toda Europa, onde se sigue celebrando, que é na Ulla. O sea, que de todo, e apareceu documentación de Madrid, incluso hai, dicen que hai fotografías daquela maneira, non? Dibuixadas e tal. E que é a única que queda actualmente da época barroca, que é o único entroido que queda a nivel de Europa, que é o dos señores da Ulla. Isto ten un valor impresionante. Claro, pero por que queda? Insisto. Pico sacro. Efectivamente, quero dicir, e por os lugareños. Claro, pero non todos os sitios teñen pico sacro. Xa. Quero decir, o importante é que aquí hai un santuario importantísimo que é a orixe de Santiago de Compostela, porque tuvo que ser cristianizado con Santiago Apóstol, nada menos como apóstol de Cristo, que deu pedir permiso á Raíña Lupa para enterrarse. E onde lle deu a Raíña Lupa? Ese era un bosque sagrado, se chamaba Monte Ilicino, o bosque das Obreiras, indas hai, que as cataloguei, por certo. Si que eran 300 obreiras, 280 pica, que fixemos un traballo Antón Bouzas e eu sobre ese lugar. Donde a Raíña Lupa concedeu para enterrar? No bosque de Libredón, que é Santiago de Compostela. Nada menos, 2 bosques sagrados, santuarios con unha divinidade indígena e con cofradías de guerreiros. Por eso se mantén aquí na Ulla, porque é moi singular. O sea, pode haber manifestacións de guerreiros e de outras cosas parecidas no antroido, pero ligados a territorio montesacro, amiguiños... Digamos, por exemplo, o día da festa da filloa ve un chaval que portugués máis un francés. O francés está facendo un libro sobre as máscaras que hai en toda a península ibérica, non? Tanto a nivel de España como a nivel de Europa. E unha das fotos que quixo facer, por contacto, despois hai falar me toque a min, na asociación que temos, faltaballe, un dos personaxes que faltaba era o do entroido da Ulla, o do general e o do correo. E quedamos con él, nada, as 9 da mañán, e tuvemos que esperar a que a mierda se fora un pouco, tal, para... E estuvo fotografiando, digo, no sacro, contaba o que tínhamos estar contando agora mesmo. E daí foi cando me dixo que era onde quedaba en toda Europa, que era a única máscara que quedaba da época barroca deste estilo, que era a da zona da Ulla. Pois sí, pois chama moita atención que o saben máis os estranxeiros. É que eu quedei alucinado, quero decir. Bueno, eso creo que é algo que non suele pasar moitas veces, ¿no? Que fora nos siguen recoñecendo máis cosas. Por eso creo que é importante toda esta charla que escoitamos agora de Ana, creo que todos os veciños
debería de estar moi orgullosos de coñecer todo isto que acabamos de coñecer agora mesmo, que hai detrás do Entroido, o sea, algo que seguramente simplificaríamos hoxe en día, non? Pero que é importante que coñezamos a historia e, sobre todo, de onde ven, non? Eu creo que iso é xa unha das cousas que nos levamos todos, cando digo todos, incluso os que tedes xa experiencia e coñecemento, nos levamos todos un pouco con esta parte. Logo entraremos na tertulia, eu creo que sairá moito estas cousas que comentamos agora. Si vos parece, imos agora tamén a escoitar en este caso a Pablo San Martín López, que é licenciado de Historia con especialidades de arquivista e xestión de patrimonio, técnico superior de información de comunicación turística, guía oficial de Galicia e actualmente, polo que coñeceredes casi todos, teño que dicir que fai un ratiño me confundiron contigo. Oiches, con moi bo criterio, dixo, encantoume escoitarte onte, dixen, joder, que envidia me está dando. Bueno, pois eso, verdad que sí? Bueno, como sabedes, é o responsable do Arquivo Municipal de Teo e ademais socio colaborador de entidades de colectivo Arrula e Semescón, Seminario de Estudos da Costa da Morte, que hoxe nos vai a levar tamén un percorrido por este concello, o de Teo, e por toda a importancia que ten. Así que pido un aplauso para él. Bueno, primeiro, un aplauso corto para él. E agora, que nos beso, e lanzamos outro aplauso corto para él. Grazas, en primer lugar, polo convite. Un placer, evidentemente, estar aquí, con Ana e con os compañeiros. Coñecedes moito mellor que a min pouco a historia que hai detrás destes seminaris da ULLA. Eu, según me pediron aquí os compañeros, vou falar un pouco sobre outro contexto, o contexto máis do patrimonio cultural, pero do patrimonio, digamos, histórico, do arquitectónico, e un pouco o que define este territorio, a historia desta zona da Ribeira do Ulla. Como é imposible falarvos da historia do Ulla, porque é moi complexa, decidí facer un paseo así virtual desde a prehistoria estes nosos días polo Ulla de Teo, polas parroquias do Ulla de Teo, que como sabedes son Santa María de Teo e a parroquia de Reis. Trouxen unhas imaxes, e vou ir pasando así rápido. Despois, bueno, se queredes tamén debatimos despois na tertulia algunhas cousas sobre o entroido de aquí, e das cousas que, bueno, todo o que vades ver é un pouco o material que hai recopilado no arquivo municipal, algunhas fotos tamén da Asociación Cultural do colectivo Arrula que me cederon para a charla, e que creo que é interesante. E moitas das cousas que vades ver, eu non falei con Ana para nada, pero vades ver as conexións que hai con moitas das cousas que dixo Ana, e sobre todo co territorio onde estamos, un territorio que está marcado por eses accidentes geográficos, sobre todo Pico Sacro que di ela, e sobre todo a vinculación con Compostela. Vades ver, seguramente non vos decataxe, pero Pontevedra, por exemplo, ten moito que ver con Santiago, moitísimo. Ahora oímoslo ver, vale? Bueno, este é o territorio máis ou menos que vamos a falar. Como vedes, o río Ulla divide tanto Teo, o concello de Teo, como Estrada e as dúas provincias, vale? A provincia da Coruña, o norte, e a provincia da Estrada ao sur. Se queredes poder, si editas, ponte no meu sitio, si queredes, o Marga, sí, porque si queredes ver as diapositivas. Bueno, esa é a parte, digamos, os 11 kilómetros da Ribeira do Ulla aquí en Teo, vale? Que van, bueno, seguro, moitas das cosas que vos contar, sobre todo os veciños de aquí de Teo, seguro que as coñecedes bastante mellor. Eu o que coñezo é o que poñen os documentos, pero seguro que vos tedes interpretacións, historias, contos, todo relacionado con todo isto, vale? A Ribeira do Ulla de Teo vai, vedes eses circuliños que acabo de poñer, vai desde a Ponte da Dorna, no límite con Vedra, outro dos lugares míticos que hai que citados xa na documentación antiga, a Dorna, a barca tradicional de aquí do Ulla, que tamén se chama a Dorna, igual que a de Rías Baixas. E outro punto, pois a zona, o límite do couto de pesca do Sirimbao, que está xusto xa en Freixeiro, xusto no linde con Padrón. Ese é o territorio, digamos, da Ribeira do Ulla, que vai, se vedes por o medio unha liña, pois é a divisoria das dúas parroquias. E, se vos fixades, é unha cousa curiosa que sempre me preguntan os investigadores
cando veñen o archivo, ves ese circuliño aí arriba, nunha esquiniña de todo. Esa é a igrexa de Santa María de Teo. E moita xente, non sei se vos decantáchedes, que normalmente as igrexas parroquiais, vos fixáchedes, que sempre están máis ou menos, por exemplo, San Cristóbal de Reis, máis ou menos no centro xeográfico da parroquia. Non vos fixáchedes? Alguna vez? Por que Santa María Gadísimo? Sabedes por qué? Porque no medio había outra parroquia. Este, por exemplo, é un documento do século XIV, do século XIV, no que fala dun escudeiro, un tal Roy, que lle vende unha serie de terras a outra persoa. Estou che falando do século XIV. Bueno, a unha persoa que vive xusto en Santa María de Teo. E dille que lle dá, que lle cede, ou lle vende un terreno que está xusto na zona lindeira entre a parroquia de San Paio de Mallos, que existiu hasta o século XVIII, e Santa María de Teo. Santa María de Teo está ahora a igrexa nunha esquina porque no medio había outra parroquia do século XVIII. É un documento moi interesante, porque aparecen moitos topónimos da época. Aí tedes, bueno, aí pon San Paio de Mallos, aí pon... non sei me acordo aí. Bueno, é o pago, porque se pagaba, que outra cosa curiosa deste documento, que di que lle pagaba o diñeiro nunha moeda que se chamaba barbudas. As barbudas eran unha moeda desa época, do século XIV, de Portugal. É dicir, que lle pagan aquí, na Ribeira de Ulla, lle pagan con diñeiro portugués. Bueno, era simplemente para que souberades esa curiosidade de que a igrexa de Santa María de Teo está nunha esquina, porque no medio había outra parroquia. Esa parroquia desaparece, esa igrexa desaparece no século XVIII, sabemos máis ou menos onde estaba a igrexa, moi cerquiña dun dos petrolíferos que vides ver despois. E digamos que nesa esquina ahora está en ruínas. De feito, coméntame varios veciños dali de Mallos que nos anos 60 ainda quedaban restos da igrexa. Bueno, este é o seguinte mapa que vos posto aí. Bueno, esta é a zona, toda a zona LIC, que é toda a zona protegida da Red Natura 2000. Prácticamente toda a Ribeira do Ulla de Teo está incluída nesta zona da Red Natura 2000, que, como sabedes, é unha zona de especial protección. Unha zona de especial protección que, a pesar de todo, sabedes, por exemplo, ahora vanlle poñer unha ponte encima, xusto nesta zona, non? Pero, bueno, unha ponte. Despois vos enseño onde vai a ponte. Bueno, este é unha... Púsenvolo porque sempre vemos os mapas, dos grandes topógrafos de Galicia, pero nunca vemos sempre... Este é non un mapa tradicional, sino que é unha carta esférica, é unha carta náutica, onde é un detalle, onde se ve toda a zona de 1835, se fixo unha reedición nova en 1875. A carta esférica da costa galega, onde se ve tamén o río Ulla, pero dende o mar, unha visión dende o mar. Bueno, vedes aí Pontevedra. Este é un dos mapas máis famosos de Galicia, o mapa de Ogea, é a versión de 1603, no que aparecen os dous lugares que aparecen sempre en todos os mapas históricos de Teo. Sabedes cales son? Eses que tedes aí. Francos, a zona na Maía, e Pontevea. A Pontevea, pero non da vila de Pontevea, a ponte de Pontevea. Unha das... Vedes a todos eses circuliños? Eses son as pontes históricas do río Ulla, desde Pontevedesma. Despois está a Ponte Ulla, a Ponte de Sarandón, a Ponte de Pontevea e despois, evidentemente, a Ponte Sisuras. Desas pontes, que son pontes, algúnas poden ser de época romana, medievais todas, seguro. Desas pontes, sabedes que hubo dúas enchentes enormes, históricas, que mencionan moitos documentos, unha en 1571 e outra en 1708. Esas dúas grandes enchentes destruíron a maioría destas pontes, incluso a de Pontevea e a de Pontecesures. Que pasou? Que os danos foron moito menos e foron as que aguantaron. De feito, no século XVIII temos incluso documentación da reconstrucción das dúas. E as outras pontes desapareceron. De feito, a Ponte Ulla a actual é unha reforma do século XIX e a de Ponte Sarandón é de 1929, é dicir, bastante recente. Que pasou neste período, nesta zona, sobre todo de Vedra? Que as pontes foron sustituídos polos barqueiros que ides ver despois. Esas son as pontes. De feito, da Ponte de Sarandón antiga só queda un debuxo. Esa é a Ponte de Sarandón, a única fotografía que queda
desa ponte antiga antes da actual. Está nunha casa reitoral, unha pintura mural que está na casa reitoral, que deu a coñecer hai uns anos, que atopou Damián Porto, un investigador daqui tamén da zona da Estrada, tamén un colega que traballa no Arquivo Histórico Diocesano. E o que falaba antes, este territorio forma parte, digamos, do territorio da Terra de Santiago. A zona, isto, digamos, a terra mítica de digamos, os lindes do que foi a Terra de Santiago desde a finais da Idade Media hasta a actual. Se vos fixades, o río Ulla marca o linde sur, vale? Aí tedes o Ponte Cesures, o río Tambre marcaría a zona norte, e despois a zona das rías baixas, sobre todo a ría da Arousa, marcaría polo oeste, e polo leste, polo oriente, estaría o río Iso. Pero vedes aí o Sacro, o Castro Lupario, este é o famoso o mapa da Translatio, o famoso Translatio de 1609, que aparece no libro de Mauro Castellano, na Historia do Apóstolo Santiago. Digamos que este é o territorio do que foi despois a Terra de Santiago. Aquí tedes o traballo de Carmen Pallarese, os seus colaboradores, onde aparece o que foi a Terra de Santiago durante a idade, sobre todo no Antigo Régimen. Como vedes, outra vez, o río Tambre polo norte, o río Ulla polo sur, o río Iso, na zona de Meride, marcaría a zona oriental, e o occidental, as Rías Baixas, a Ría de Arousa. Neste territorio, este é un dos primeiros mapas que temos aquí no Concello, no arquivo, onde aparecen tamén ese río Ulla destacado, marcando o límite sur do Concello. Se vos fixades, aparece evidentemente reflectido a ponte de Pontevea. Este é unha segunda ponte, que non sei se coñecedes, a xente daqui de Teo, se chama, é a ponte de Pontepedriña, ali en Reis. Xusto, sabedes onde está o bar a Senra? Bueno, ahora, xusto antes, hai a ponte sobre Santa Lucía, que é por onde vai a carretera. Debaixo, hai os restos dunha ponte medieval. E ainda se conserva un desos alicerces da ponte, que é unha ponte que está documentada xa na Idade Media. Unha das 6 pontes medievais que temos documentadas e que aínda quedan algo daqui do Concello de Teo. Este seguinte mapa é tamén do Concello de 1940, e onde vedes xusto na entrada de Pontevea, que marca ademais Compostela, a 12 km Compostela. Vedes ali a ponte de Pontevea, suliñado aí Compostela, máis invertido, é máis curioso, marcado. Pontevea foi, durante moitísimo tempo, a entrada sur das terras de Santiago. Foi a porta das terras de Santiago. Por aí entraron moitísimos peregrinos. Despois falaremos do camiño este que agora está de moda, dos arrieiros e da Seira, que moita xente non lle dá a importancia que realmente merece. E que despois falaremos. Aquí vedes os 3 camiños que cruzan, os 3 camiños de Santiago que cruzan o Ulla. O dicía meu profesor, o medievalista López Alsina, de Santiago, na Idade Media, tiña a cerca, a muralla, tiña 7 portas. 7 portas por 7 camiños. 7 camiños que entraban os peregrinos a Compostela. 6 deles están recoñecidos actualmente como camiños de Santiago. O único que non está recoñecido é o que entraba pola Porta da Mámoa, que viña polo Orrio, subía pola zona onde está o Corte Inglés, subía por onde están os tiros, seguía toda a carretera e chegaba a Ulla pola Porta. Se vos fixades aí, vedes no primeiro termo, mirando a esquerda, estaría o camiño portugués, a ponte sobre o río Ulla, ali Ponte Cesures. O do medio sería o que hoxe chamamos camiño da Seira e dos Arrieiros, que entraría, como vedes aí, por Ponte Ulla. Despois o camiño de Ourense, a Vía da Prata, que entraría pola zona de Vedra, que é o que está homologado. O único que non está recoñecido pola Xunta, que si pola Igrexa, sería o noso. O camiño que entra por aquí, por Ponteverde. Este, digamos, que é o recorrido aquí en Teo. Ese é un dos cartéis que sabedes que este camiño o recoñeceu, empezou a traballar con ele a Asociación Codeseda Viva, foi o que fixo o dossier informativo, que permitiu que o Cabildo de Santiago se o recoñecera en 2019 como camiño de peregrinos, e que pollades, se vides desde Braga hasta Santiago por este camiño, podes obter tamén a Compostela.
O do Camiño dos Arrieiros, chamase así, porque é o camiño que viña da zona de Terra de Montes, traía e transportaba o viño pola zona da Estrada, chegaba a Pontevea. Pontevea había, temos documentado, unha antiga pousada. Unha pousada que tamén ten moito que ver, a mesma pousada onde paraban os arrieiros, donde ten moito que ver tamén coa pousada, donde estaba o abade de San Martiño Pinario, que foi o que fundou a Burga de Sermián. Por que se veu hasta aí, a dormir aí? Porque el iba hacia Ribadavia, parou en Pontevea e fundou despois o pilón da Burga de Sermeade que vamos ver. E o do Camiño dos Arrieiros non é un camiño que descoñecido. Todos os vellos de Teo saben que o camiño que ven de Pontevea é o Camiño dos Arrieiros, pero non o saben, aparece nos documentos do século XIX, pero mirad ese dai, que é de 1959, e ainda lle siguen chamando o Camiño dos Arrieiros, en 1959. Que non é ninguna historia, é realmente un traballo de documentación que se deu a coñecer relativamente hai son un par de anos, pero é un camiño antigo ancestral que probablemente teña moito que ver coa vía romana, la vía da Zanove, que despois va a ver. Bueno, este é o reconhecemento oficial do Camiño de Santiago, o 28 de marzo de 2019. Este camiño se chama así, Camiño da Seira, porque peza na zona da Seira, da Vía Nova, en Portugal, desde unha capela. Era o punto onde os peregrinos que viñan por este camiño vían por primeira vez as torres da catedral. Ainda agora, se vades ali, vedes desde ali, desde o alto de Montonto, se ven as torres da catedral. Este é un dos dous capiteis que quedan desa antiga capela de San Sadurniño, que xa mencionan documentos do século XII. San Sadurniño, unha das reliquias máis importantes que está relacionado co Camiño de Santiago, San Servín de Toulouse, por exemplo, que tamén ten que ver con eso. Supoño que habría reliquias deste santo nesta capela. Nesta capela, vedes ademais, fixades no capitel, unha cuncha de Santiago. Bueno, estes son o que hoxe é o Concello de Teo, o Concello de Teo de 1836, un Concello de nova planta, pero digamos que é unha agrupación de parroquias que estaban divididas en tres jurisdiccións. A parroquia de Reis e a de Teo, unha é a jurisdicción da Bea e outra do Silo Barrois. Este é o territorio máis ou menos da actual, cos nomes actuais e das aldeas actuais. Este é o patrimonio, digamos, máis importante así. Sinalei tanto patrimonio, digamos, material, cultural, como o inmaterial. Neste cadro están representados os castros, as pesqueiras, as zonas onde estaban os barqueiros aquí en Teo, os petróglifos, e sobre todo, bueno, os muiños, pero sobre todo chama a atención a cantidad de castros que hai nesta zona. Se vos fixades, sobre todo na zona esa do meandro, ao pasar por Tedea, nese punto hai 4 castros prácticamente en 1,5 km. Bueno, comezamos a guiarse polo patrimonio arqueolóxico, fixadevos, todos eses castros están prácticamente pegados ao río, e moi cercanos uns dos outros. Temos tamén 4 petróglifos, estes son os petróglifos de Mallos, que están como a 50 metros do río. O primeiro deles, que é o primeiro que se descubriu en Teo en 1935, que catalogou sobre Lorenzo Ruza, e este, curiosamente, o último que se descubriu en Teo, hai un par de anos, é dicir que na fraga de Mallos, que é unha devesa, ademais o espacio protegido máis importante que temos aquí en Teo, espacio natural, están estas tres estacións que visitaremos no programa de primavera-verán. Ademais, curiosamente, este ano, na adega de Alba, a adega esa de Rarís, utilizaron o petrolífero de Mallos na contraportada. É a sexta, sabedes que é o sexto ano que fan viño aquí en Teo, e cada ano van colocando unha etiqueta cos petrolíferos de Teo. Este ano tocoulle os petrolíferos de Mallos, xusto aquí na Ribeira Mucha. Este outro gran dos petrolíferos que temos en Teo, está aquí, bueno, Teo non, na Estrada, pero moi cerquiña, está xusto enfrente do Sirimbao, para que teñades en conta. Eses petrolíferos prehistóricos, esa barca, ese barco, o barco solar ou lunar, que aparece representado, e tamén, xusto ao lado, hai un segundo Penedo, onde hai unha estación, hai unha inscripción dedicada a Diana, a raíña da agricultura, da lúa. É moi interesante, porque nesta zona, da zona de Bea,
sabedes que Lope Ferreiro, outros historiadores din que por aquí pasou a vía 19 e probablemente teñen que ver con isto e con outras cousas máis. Por exemplo, xusto a 500 metros de onde está a inscripción esta de Diana, está, no ano 2019, o equipo de Romanarre descubriron este posible campamento romano. Está pegado tamén ao río, está, de feito, desde onde está, que eu visitei varias veces a zona, podedes ver a zona do Siripao, a zona do Porto do Couso, que vamos ver agora. Ese, digamos, que é o líder do que sería o Castro da Coutada. De feito, eu pensei sempre que era un castro, hasta que estes investigadores pensaban, sobre todo por esa zona que vedes aquí, esa especie de V, esa é a canalización que utilizaban para subir a auga ata o castro, bueno, o campamento romano que din agora. E din que por ese tipo de canalizacións que utilizaban os romanos que se pensa que pode ser un campamento romano. O que é curioso que está xusto en liña recta da zona da inscripción que vos dixen antes de Diana. E este xusto enfrente hai outro castro impresionante, que é o castro de San Surso de Bea, con se vedes esa boriña que ten aí no medio. Eso probablemente fose unha torre medieval, unha atalaya medieval para controlar ese tramo do río xa desde a alta idade media. E está xusto no medio do castro. E na zona de Teo, temos xusto, Teo e a estrada, temos xusto 4 castros pegados. O castro de Couso, do outro lado do río en Couso, do outro lado tedes o de Baliñas, o pouco que queda do de Pontevea, e xusto no alto, o de Santa Marta. O de Santa Marta, para mí, é un dos castros máis chulos que temos no Concello de Teo, polas dimensións, por a súa configuración e pola súa historia. Se vos fixades, este é o líder do castro que además son prácticamente 2 castros unidos, un castro e un antecastro. E na parte de arriba, vedes esas sombras. A ver, alguén sabe que son esas sombras? Pois esa é a capela de Santa Marta, pero non a actual. Mirade, a capela, esa son a que estaba no alto do castro. Esa é a capela actual. A capela actual baixouse no século XVIII, cando fixeron o Pazo de Santa Marta. Coñecedes, os daqui de Teo, coñecedes o Pazo de Santa Marta, onde se fai a festa. Bueno, pois aí está actualmente a capela de Santa Marta. Pero a primitiva estaba xusto encima do castro. E o sabemos non só por os restos arqueolóxicos, sino por os restos documentais. Por aquí pasou en 1607 Jerónimo del Hoyo e di: hai unha ermita junto a la puente de Puente Vea en un alto con la advocación de Santa Marta. Isto é en 1607. A capela actual, que está ao lado do Pazo do século XVIII. É dicir, que o que está falando é da capela que estaba no alto, ou que a capela que estaba no castro. Isto, sabedes que Santa Marta, non sei se o sabedes, pois se non vos lo digo, Santa Marta é patroa dos hospitaleiros. Santa Marta era irmán de Lázaro. Entón, cando Cristo viña a visitar a Lázaro, os hospedábase na casa de Santa Marta. Entón, por iso sempre está relacionado cos hospitaleiros, cos antigos hospitais de peregrinos, porque pasaba por aí o Camiño de Santiago. Era unha referencia, un santuario probablemente antigo que tiña que ver tamén co Camiño. En relación co patrimonio arquitectónico, así vos facemos o Pazo que vos comentei de Santa Marta, dos Varela de Limia, familia importantísima, gobernadores, políticos. Por certo, aquí estivo a biblioteca máis importante que hubo en Teo, neste Pazo. Este Pazo filmouse nos anos 70, prácticamente só quedaron as paredes, pero no seu interior había unha das bibliotecas privadas mellores que había en Galicia. E vedes unha foto aérea, a vedes a parte de abaixo está o Pazo e na parte de arriba o castro. Además é moi interesante esta foto porque xusto nesta esquina, neste lateral, xusto ao lado do Pazo, vai ir a autopista ahora. Este é outro gran pazo que temos na Ribeira do Ulla, é o Pazo de Noceda. Coñecedes o Pazo de Noceda? Alguén? Pois é un pazo, agora pertence a familia Paz, que sí que coñecedes, pero é o pazo onde surdiu o Concello de Teo. O Concello de Teo se chama Concello de Teo porque a primeira comisión de goberno, os gobernos, a primeira reunión do pleno do Concello foi neste pazo. Un pazo, este é unha foto no ano 25, no que residiu tamén un personaxe moi importante da historia de Teo. Este pazo na actualidade, este home, chamaban yo Valle Inclán de las tierras de Lucha. Este home de barbas así foi Alejandro Torrado del Río, marqués consorte, porque estaba casada coa filla do marqués,
e foi alcalde de Teo durante o ano 24, na época da ditadura de Primo de Rivera, o 24 e o 29. E ademais foi moi amigo de José María Castroviejo, que vivía en Paizás, vale? Eran coleguitas. De feito, no seu libro, Memorias de unha terra, dedicalle un capítulo inteiro al Marquesito. O Marquesito era un Alejandro Corrado. Ademais, ese que vedes aí é un dos primeiros coches matriculados en, bueno, que estaba aquí, que aparecen nos impostos, na IVTM daquela época, imposto de vehículos de tracción mecánica. A iglesia de San Cristóbal de Reis, ademais, San Cristóbal, outra cosa curiosa, outra relación máis co Camiño de Santiago. San Cristóbal é un dos 3 santos relacionados co Camiño de Santiago. Sabedes que hai 3 santos acobeos, aparte de Santiago: San Rafael, San Cristóbal e San Roque. Todos moitísimos camiños de Santiago están, estes 3 santos teñen que ver sobre todo cos vieiros acobeos. San Cristóbal tamén ten que ver cos ríos. Sabedes que na historia de San Cristóbal se dedicaba a cruzar os peregrinos, os viaxeiros dun lado a outro do río, vale? E San Cristóbal está pegado ao río. Hai un montón de San Cristóbos desde o século XII que están pegados ao río. E San Cristóbal tamén aparece en moitos sitios do Camiño de Santiago, en Toledo, en Salamanca, xusto nas entradas e nas saídas dos camiños de Santiago. Este é o Pazo de Santa Marta que vos enseñei outra vez. E o Pazo de Santa Marta é curioso, mirade na porta, por exemplo. Fixadevos, por certo, a Tarasca, que falabas antes. Sabes que está un dos atributos de Santa Marta que destruiu a Tarasca, por eso aparece. Pero fixadevos na porta do santuario, todos motivos acobeos, vale? Cunchas de Santiago, e o Isopo e a Tarasca, que son os atributos da Santa. Falando xa da ponte de Ponteveas, é unha imaxe, un cuadro de Paz Cans, tamén moi ligado, que pintor ligado á historia de Teo, e aparece representado a ponte e a casa que vedes ao fronte. Sabes que é a casa, non? Que sigue existindo ahora, é a casa dos Varela, onde estaba o alcalde, os dous alcaldes que tivemos en Teo. Quería, sobre todo, para resumir así moi rápido, Manuel Reimóndez Portela, o erudito este da Estrada, define perfectamente nunha frase a historia desta ponte. E di: é unha ponte chea de importancia, de recordos de peregrinases e viaxes de comerciantes e heroitas contra os franceses cando nos invadiron. Sabedes que hai moitos documentos que falan non só da batalla que hubo en Ponte de Desma, senón aquí, en Pontevedra. De feito, non sei se conseguides ler un documento inédito aínda que non se publicou aquí no archivo, que é Domingo do Ejo, que foi alcalde nos anos 40, nas súas memorias dice, como ha sido el puente Avea, pues esta se ha echado abajo y los franceses la compusieron de madera para pasar a la otra banda y se la han vuelto a echar abajo y allí hubo bastantes días de batalla. Es decir, que a alianza entre os veciños de aquí de Evea e os franceses consistía en tirar un dos arcos da ponte, por certo, o do lado da estrada, e o tiraban e volvían a poñer. Este é un dos documentos tamén así máis interesantes do ano, atopei do ano 1811, no que unha vez terminada a Guerra de Independencia, que os veciños da Bea solicitanlle ao Concello de Santiago, os veciños da substitución de Bea solicitan ao Concello de Santiago madeiras das dehesas reais que estaban pegados ao río, a dehesa máis importante que tiñamos aquí, o Coto, onde se conservan ainda os marcos da dehesa. Nas dehesas era onde se plantaba a madeira que necesitaban os barcos, a Mariña de Guerra. Entón, di que lle piden permiso para pedir madeira das dehesas e para recompoñer a ponte de Pontevedra, porque hasta entonces só utilizaban a barca que había cerquiña da ponte para cruzar dun lado a outro do río. Bueno, vamos a pasar rápido. Bueno, se fixadevos que o transporte de madeira era habitual na primeira mitad do século XX polo río. Aquí hai unha foto de Herbón onde se ven as barcas tradicionais e o transporte da madeira polo río. Esta ponte, unha imaxe antiga que donara no seu día a familia Pernas, da ponte, gustame moito porque xusto encima aparece a diligencia que iba para Cuntis, cargada hasta os topes. Vedes aí por encima da ponte. Este é unha brincadeira que fago cos rapaces porque se parece, a verdad, que a nosa ponte é un modelo de ponte de transición do románico a gótico do século XIV e XV, que se parece bastante a ponte que aparece no billete de 20 euros.
Este é o viaducto actual de 1980, pero que este non ten nada que ver, ni nada así curioso, ni nada importante, pois aquí tamén ten alguna curiosidade. Esta ponte é unha ponte relativamente moderna, feita en 1980, que foi, hasta entón, a carretera comarcal pasaba pola Ponte Vella. Esta foi a primeira ponte en Galicia que se fixo en curva. Esta é a plataforma para facer a primeira, en 1980. Vedes aí as dúas pontes nunha foto aérea. Vamos a seguir. Este é a imaxe non só do antigo pilón, sabes, do século XVIII, do balneario, que prácticamente nunca funcionou pola presión dos veciños, logo vos falaré disso, e sobre todo que quero resaltar que é espectacular o sitio onde está, unha carballeira única, temos un paraxe natural excepcional aquí en Teo. Bueno, e da Burga de Sermeade poderíamos dar outra conferencia, porque hai miles de documentos, sobre todo no archivo, que son moita pegada na documentación. A Burga de Sermeade, bueno, vedes aí a foto, 1912, que é bastante ilustrativa da cantidad de xente que viña de toda Galicia. Temos un registro no arquivo que di que viñan 500 persoas ao día a Burga. Abaixo, onde vedes un dos documentos das actas do pleno, o que falaba hai un reglamento de uso dos baños. De feito, o médico municipal era o encargado de controlar a asistencia, controlar a sanidade, porque se metía tanta xente aí que tiña que regular e condicionar. E fixadevos neste documento del Correo Gallego de 1897, onde aparecen mencionados todos os balnearios de Galicia, e onde incluyen tamén a Burga, evidentemente, na parte de abaixo. E por que nunca se chegou a levar por que nunca se chegou a levar a cabo como obra? Mirad, pola presión dos veciños de Pontevedra. Mirad, que eso foi un dos grandes logros, porque a diferencia, por exemplo, de Puntis, que a fonte se privatizou, agora, cando queredes ir a Puntis, por exemplo, tedes que pagar. Se queredes ir a Brión, que ten propiedades parecidas, tedes que pagar. Aquí os veciños de Pontevedra conseguiron o uso sempre colectivo desta burga. No ano 33, un propietario intentou privatizar a burga. Primeiro, vedes aí, incluso quiso vendela, quiso vender o territorio. De feito, mira, ese é un anuncio da Voz de Galicia, de 1933, da posta da venta da burga. Se vos leedes, Aguas de Pontevedra aviso, se vende el manantial de aguas sulfurosas sódico-medicinales de Pontevedra, denominado burga, en el Ayuntamiento de Teo, partido de Padrón. Dichas aguas y baños datan del siglo XVIII, a donde concurren miles de personas. Bueno, Bueno, quiso vendela primeiro, non o conseguiu. E despois, como non conseguiu vendela, o que fixo foi un proxecto, facer un superbalneario, un dos balnearios máis importantes que iba a haber en toda Galicia, con todos os adiantos termais que podes imaginar. E ademais lo mandou a facer a un dos mellores arquitectos que había en Galicia en aquel momento, que se chamaba José Mateo Caridad. Bueno, tanto o propietario como José Mateo Caridad, que foi despois un dos mellores arquitectos que hubo en México, tiveron que fuxir. Foi xusto no momento en que a Guerra Civil emigran os dous, un para Buenos Aires e outro para México. E isto quedou en nada. Despois, aos descendentes deste José Platas montaron o que hai agora, o balneario pequeno, mentres que seguían cun pleito cos veciños. Ao final, este pleito o gañaron os veciños, e a día de hoxe seguiron mantendo o uso colectivo desta burra. E ademais, por que tanta loita? Porque tamén é un negocio pos veciños. Tedes en conta que no ano 20, por exemplo, Pontevedra era unha vila termal. Chegou a haber 6 casas de baño funcionando a vez. E alguna tan espectacular, por exemplo, como a dos Junquera, que ainda está en mal estado, pero ainda está ali a beira do río. Mira, por exemplo, os Junquera tiñan de todo, hasta excelente, bueno, servicio de... hasta tiñan unha capela onde daban misa, e tiñan servicio de gregario e salterios. Ten en conta de que aquí viñan, sobre todo, a los 20, 30 fillas de Serais, a alta Yeset de Compostela, moi conservadora, por certo, viñen aquí fillas, sobre todo, de alta nobreza de toda Galicia. E a capela ainda se conserva ali a un lado está en ruínas, pero se sigue conservando. De feito, algún día se pode facer un museo da historia da Burga de Sermeade e da importancia que tivo no seu día esta vila termal.
E o da vida, bueno, este é por exemplo, un documento do médico. Sabedes que en Santiago, en Teo, tiñamos dous médicos. Había dous distritos. Os médicos pagaba o concello. Había un médico no sur e un médico no norte. No norte, na zona de Cacheiras, estaba Valdés, e no sur estaba no Cedo, todo de Pazos no Cedo. E isto é un informe de 1925 no que di, bueno, entre as cosas que di é que estas aguas son de aprovechamiento común, vale? Que quede claro. Aguas frías non son burgas, ni son aguas quentes, son aguas frías, están en 15 grados. Son aguas sulfídricas, sulforadas, fluoradas y sódicas, y tienen gran virtud terapéutica en las enfermedades de la piel. Eu coñezo a veciños maiores de la zona de Reis, no que me decía, no, é que o propio médico nos recetaba ir a Burga a coller as aguas, o propio médico. Ten en conta os adiantos farmacéuticos que temos agora e os que había, as necesidades que había daquel momento. E, como vos comentaba, Pontevea se convirtió, bueno, ponen arriba, en la villa de Pontevea. Por que digo esto da villa de Pontevea? Bueno, al final este é un documento que fala dos lugares de veraneo en Galicia, en 1933, que destacan Pontevea. Por que? Bueno, fala un montón de cosas do río, da ponte, do couto de pesca, e dice, a todos estes motivos estético, deportivo, sanitario, agregamos as condiciones de bon abasto que se hallan en el lugar de Pontevea, así como seu emplazamiento, aspecto urbano y dotación de servicios apetecibles en toda la villa, muy bien cabe considerarla como justificadamente como la villa de Pontevea. E é certo, neste momento Pontevea, fixaremos bueno, aí que se conserva esta fonte co banco corrido os laterais, é unha fonte que non ten nada que ver coas fontes e lavadoiros que hai no resto do concello, é unha fonte urbana. En Pontevea foi a primeira zona en Teo, a primeira aldea onde se colocaron, por exemplo, beirarrúas, donde se colocou primeiro alumbrado, donde había servicios tales como cartería, farmacia, o médico. Todo isto pasarían moito tempo despois, chegarían a outras zonas de Teo. Pero o primeiro sitio onde había todos estes servicios como dicía en un outro documento, o primeiro lugar humanizado de Teo. Vale, para que? Urbanizado, realmente. Isto estamos falando dos anos 30 e dos anos 40. Momento no que tamén había unha feira. Sabedes que en Pontevea hubo durante máis de 3 décadas unha feira moi importante que se celebraba, o pon aí, el primer domingo e el día 18 de cada mes. Isto durou hasta os anos 70, sobre todo produtos do agro, é dicir, que tiña todos os servicios. E todo isto, evidentemente, traía turistas. Turistas tan famosos, bueno, este é a Burga de Sermiade que vos comentaba, fixadvos limpa o bonita que é, vale? Que foi do ano pasado cando se limpou. É curiosísimo. Esta burga, do século XVIII, documentada, hai un documento sobre a lenda esa que vos comentaba do abade de San Martiño Pinario, que foi o que puso os cartos para facela no século XVIII despois de que salvase unha das súas pernas, porque iba ali, bueno, ele hospedouse na pousada esta de Pontevea, iba a bañarse e recuperouse dunha perna que os médicos de Santiago querían amputala. El foi ali e como agradecemento construiu no século XVIII esta ponte. Este documento se conserva no archivo parroquial de Reis, que agora está no archivo diocesano. Se pode consultar. Bueno, toda a importancia desta zona, esta ponte, este pilón, está sin catalogar. Non hai ningún documento, cualquier día poden pasar por riba as máquinas que non pasaría nada. Bueno, como eso e moitas outras cosas. De feito, se estivera catalogada, protexida, non pasaba isto. Sabes que é eso? Sabes que te digo? O viaducto, non? O viaducto. O viaducto secou a fonte, non sei se o sabedes, en 1993, fixademos a pedazo obra que fez para facer o viaducto, cruzando por baixo do río o viaducto, e pasou xusto a redes da Burga, e secou. Os veciños de Pontevea levantaron manifestacións de caña aquí o alcalde, e conseguiron que uns expertos da universidade recuperaran o manantial, pero nunca brotou como brotaba antigamente. Cantidade de agua, cauce, nada que ver. Bueno, este é o punto de pesca, outro dos grandes atractivos desa villa de Pontevea. Son 800 metros, e vai desde a presa do Sinimbao, 800 metros abaixo. Son 100 metros desde a Pedra Fernández. Esas son as pesqueiras e os puntos de pesca máis importantes do conto de pesca. De feito, en 1975,
nas estadísticas estas que mandaba o Concello o INE todos os anos, din como lugar de interés en Teo, pues está Pontevea, situada a orillas del río Ulla y cuyas cercanías existe el puerto salmonero de pesca llamado del Sirimbao, sobre cuyo río existe la famosa pasarela conocida como la pasarela Mariola. De feito, era tanta xente que o propio Concello solicitou en varias ocasións ao Goberno Civil, á Diputación, que construíran un parador. E estuvo a punto de facerse. De feito, hai un preproyecto dun parador turístico en Pontevedra. De feito, mira, no ano 59, no ano 62, no ano 63, seguían coa teima de construir un parador aquí. Este é a Ponte de Mariola, no ano 79, a bella, a actual non ten nada que ver coa antiga. Sabes que a ponte se construí como para os pescadores. Agora temos o uso turístico, pero naquela era para que os pescadores pasaran dunha ribeira a outra. Vedes aí unhas fotos antigas do archivo. No ano 59, o couto de pesca que vemos agora se fixo no ano 45. Pero entre o ano 59 e o ano 62 se reformou todo. Franco, que viña aquí a pescar, mandoulle a un dos mellores enxeñeros que había en España, José Derqui, que se chamaba así, era de Castela, facer unha reforma integral do couto. Entonces fixo unha serie de transformacións. Entre eles foi a Ponte de Mariola e construí tamén o refuxio de pesca. Este refuxio estaba nunha parcela que era municipal. De feito, está no inventario municipal de bens dos anos 50, aparece esa parcela, a parcela do Sirimbao. Ellos cederon ao Servicio Nacional de Pesca para facer este refuxio de pesca. Foi xusto neste ano, no ano 59, onde se plantaron as dúas secuoias que tedes agora, que agora son árbores senlleiras, as dúas árbores senlleiras que temos en Teo. E sabes cando se inaugurou oficialmente? No ano 64, cando Juan Carlos e Doña Sofía, os príncipes herdeiros, fixeron hasta o couto de pesca. Aí tedes, curiosamente, primeiro inauguraron o couto de pesca daqui de Couso e despois a celulosa de Lourizán. No mesmo día, non vedes? É curioso. Aí tedes a Franco pescando coa súa canivela ali no Couso Sirimbao. Viña sempre a pescar con Mas Borrell. Sabedes quen era este? Era o que era diputado na Coruña, que é o que tiña o barco Azor. Non só viña... Medios independientes, non? Non boa xente. Aquí a muller de ali, entonces... Ten cuidado. E Arins, que comentou antes aí a nosa compañera, e San Cristóbal do Eixo, máis conhecido por Santo Domingo, terceira que San Cristóbal do Eixo. Entón, a raíz de cando foi que o Entroido da Ulla foi considerado de interese turístico, pues reunímonos, xente que máis ou menos estábamos sempre ao frente das comisións organizadoras destes 4 parroquias do rural de Santiago, de facer unha asociación para que entre todos loitásemos polo Entroido da Ulla. Neste caso, o que corresponde ao Concello de Santiago. Entón, aí o que se fixo foi, pois, colaborar co resto das parroquias, estar unidas, ao mesmo tempo, pois, servilos con vestimentas, con cabalos, con arreos, que é unha parte moi importante na hora do general, e tamén volver a recuperar, que foi unha das cousas que máis nos costou e máis sigue costando, os coros de bonito, non? Porque é algo moi importante desde o meu punto de vista, non sei, a xente de aquí de Ceo, que eu creo que é unha parte moi importante dentro do noso entroido, porque o noso entroido realmente, sí, os generais e os correos son moi vistosos, e eu tuve o placer de poder ir a representar varios anos a Fitur, o noso entroido, e podemos dicir que a xente queda abraiada a hora de ver estas vestimentas, e iso que faltaba o cabalo, que nos en Fitur non cheis a meter o cabalo, non? Pero bueno, explicaban que non saben o que perden. Claro, efectivamente, quero dicir que sería xa un espectáculo, non? Pero sí é certo que é unha parte moi importante. En general, sin o cabalo, pois, Dios mío querido, quero dicir. E, dende logo, a xente que non coñecía este entroido quedaba completamente alucinada, porque, claro, que comentábamos antes, parece canario, pero non é galego. Entón, cando dicían, non, que somos galegos. Este entroido lo tenéis en Galicia, sí,
tanto a pluma, nos 10 canales e tal. Explica un pouquinho de onde veñen as tradicións, que hoxe aprendí moitas cousas máis gracias a aquí. Bueno, o nome, Ana, gracias a Ana, gracias a todos. E vías que a xente estaba interesada. Pero claro, ao mesmo momento, tamén estábamos preocupados un pouco pola parte esa que estamos perdendo. E hoxe en día a xuventud, eu entendo que todo o mundo ten que ir ao entroido a divertirse, a pasarlo ben, a disfrutar, pero eu creo que ahora mismo estáse perdendo esas tradicións que había deses coros, como está vestida hoxe aquí a concelleira, a Marga, está vestida de montañesa, como era antiguamente. Eu teño fotografías de miñas tías, de miña nai, incluso alguna de miña aboa, non, pero de xente da era de miña aboa, que iban vestidas con aqueles traxes que era impresionante verlos, o sea, con eses aderezos que levaban, esos collares, o home que ti tamén o comentabas, Ana, de que iba tamén engalonado, que iba o seu traxe non modo general, pero moi parecido ao que leva o correo, a súa correta, as súas plumas. Entonces, esas cousas estánse perdendo. Estánse perdendo, e é unha pena, porque, dende logo, para min, o entroido da Ulla, sin esa parte, deixa de ser o entroido da Ulla. Claro, pero, Jesús, un pouco xa para todos, non? Vos, os veteranos, os que levades vivido isto dende toda a vida, non? Non tedes medo de que pase isto, por exemplo, que está dicindo Jesús, non? De que se vaya desaparecendo isto, que se perda isto. Tedes ese medo, vivides ese medo con ese medo cada ano que vai pasando os vosos entroidos? Pode ser, porque a xente nova, os chavalitos novos, no coro de vellos, que chamamos nós, hai máis farula, hai máis libertad, porque no coro de bonitos van un pouco máis tal. Os chavalos novos, todos queren que no coro de vellos. E convencidos ti, ou van no coro de vellos ou non che van. É un problema, non? Claro, claro. É que é un problema, eu penso que tamén, vamos a ver, moitas veces tamén é porque levamos unhas directrices tamén, non, de que ten que ser por esta línea, temos que ir por esa línea, non? Entón tamén, moitas veces, deixarle un poquinho máis de cuerda e tal. Pero iso comentábamos hoxe pola mañá, comentábamos ali nunha casa, en Cacheiras, que o tema das carrozas e todo isto que estánse facendo agora, iso, sí, queda moi ben, pero ao mesmo tempo desvirtúa tamén, desluce un pouco por que? Precisamente isto. Porque agora poñen unha funda, un casco na cabeza e levan un chaleco amarillo, vamos de obras. Vale, están na carroza e aquí velos, a botella na man e mirando como o resto actúa, non? Porque ao fin e ao cabo facemos unha actuación, non? Están mirando por baixo, non participan ni siquiera, pues, cantando, bueno, pois, que ti vas de electricista disfrazado ou de fontanero e tal, entra na casa, fai unha broma, faz que eres un tal. Quer dicir, o entroido final é algo de divertimento, ao mesmo tempo tamén, non? Era, pois, botas eso todo que levas dentro, botalo fora, aproveitas tamén para eso, non? Aquí non, aquí, por exemplo, pois, grazas á asociación, temos intercambios con outros entroidos e facemos en Viana do Ulla, en Vilariño de Conso, que vamos á Máscara de Ibérica, e entre nós comentamos o que se fai en cada entroido. E eles, por exemplo, na zona de Viana do Bolo, volveron a recuperar o que eran as mascaradas deles que facían o fin de semana antes, que chaman eles o domingo gordo, o domingo de entroido, non? Entón, volveron a recuperar ese teatro que eles fan, vai un boteiro, dous, pero logo despois levan unha parranda. E aí levan uns personaxes, os cales pues, van disfrazados, fan as súas bromas, ventense ca xente, ventense tal. Pero si é certo que despois, cando chega o entroido de verdade, eso non hai. Non, vai a tradición que foi de toda a vida. Houve unha volta que houbera uns culións que empezaran a ir disfrazados, cada un do que quería tal, e como que houve un pouco un toque de atención, e agora non, porque ali o personaxe realmente é o boteiro neste caso, non? Os boteiros o que fan é ir abrindo o fulión. E aí non hai, ti non verás a unha persoa meténdose no medio deles ou facendo trasnadas, como pasa por aquí, que, por exemplo, pues, ves que está cantando o coro de bonito, non? Que son, neste caso, son rapaces, as voces non teñen o torgo que temos pues, nós, e barullan e fan historias, veñen unha carroza con un montón de música, e iso, ao final, o estado general do campo en viva, na casa, están auditoriando e tal, e iso chega ao momento que a xente que ven no ver de fora, pois
pois como di, joder, pero que sí, comprocho, moi ben, que bonito todo, pero que esa parte que ven detrás, claro, é que aí é un tema, Jesús, eu creo que eu tive a honra de ser pregoeiro do entroido de Vilariño de Conso, viví moi de preto todo ese xeito de facer o entroido, e é certo que o entroido de Rín, de Viana, de Manzaneda, etc., non hai ese circo, por exemplo, que se monta nunha cidade calquera de Galicia, coas carrozas, con tal, non? Eso é outro entroido, non? O sea, o entroido de corazón que eu descubrí, pois, indo a Vilariño de Conso, o entroido de corazón que está nas persoas desa poboación que che contan a súa vivencia, o seu valor, como te vedes todos vós, por a importancia dos seus traxes, a importancia de quen pode levarlo e quen non, todo ese valor, é que os percorridos, os desfiles, van cos entroidos tradicionais e coas tradicións, non levan nada máis, porque xa ten todo isto, claro, o valor suficiente para non necesitar nada máis. Entón, eu a min dame un pouco medo porque teño a sensación de que mesmo os veciños da contorna de toda a zona dos Señores de Ulla, mesmo os de Compostela, non recibimos a información do valor que isto ten. Hai un espazo de tempo aí que nos alonxou de algo que é noso, que vamos a que non vai disfrutar o sentimento que teñen do seu entroido. É espectacular, é desable, de verdade. Eu creo que o que temos que conseguir é que os propios habitantes de todos estes lugares se sean conscientes do tema que implica para cada un de nós, non? Eu creo que, non sei, Rubén que eres un tipo novo, como ves a xente da tua idade, porque é outra cousa tamén para a continuidade, está claro que é a xente nova, non? Como está a xente da tua quinta? Bueno, é certo que sí, que hai canteira, pero, claro, do meu punto de vista é como novo. Claro. O sea, en moitos sitios, se non tens unha persona, porque eu, por exemplo, sí que estou na asociación directamente, pero en moitos sitios que non hai unha persona nova na asociación, en moitos sitios tampouco se lle dá non a importancia, senón moitas veces hasta a oportunidade de ir a cabalo ou a asociación, non. E aparte deso, se non se potencia eso, o único no que queda é que se perde. Este ano pasou na parroquia de Oza, sobre todo na nosa, en Lucía, que había moitísima xente nova, por o feito de que hai tempo que non se fan os carnavales, na parroquia de Oza creo que eran 7 ou 8 anos, máis ou menos, e na nosa tamén. Unha pregunta, cal é a razón de por que non se quixeran dando os comisións? O sea, depende todo como si, eso que se iban de eso, porque si, claro, o sea, se non hai unha comisión, non hai ese entroido. efectivamente. Certo que non se llama ahora brillante, pero están aí tamén tanto, bueno, está perdiúsimas mujeres de onde ser, que tamén están na directiva, quero dicir que están facendo un traballo moi laborioso. Porque si esta xente non chega hasta ao frente, non sabe. E que conste, e leva moito traballo, e por eso era o que diceu antes, non? Que é moi bo o de levar os nenos por ese camiño a enseñarse, e non, mira, home, que eu preferi o outro que vai ali metido no trator, ou non sei que, disfrazado ou tal. Non, eu este ano tuve a sorte de participar no entroido de Reis, e quedei no momento mirar e dixen, joder, a cantidad de xuventud que hai aquí para poder ir, o sea, no coro que acompañan os xerais, neste caso o coro de Unido, a cantidad de chavales que había, pero era impresionante. O sea, iban, pois, un saco por a cabeza, outro con un chaleco que lle colloría a súa nai, a outro, pois, non se sabe nada. Entonces, por que motivo esa xente non ve nin di, pois, joder, pois teñen razón que Manolo, un home que gusta muchísimo, entón, xa, ven unha casa moi de entroido e se mata por facer os mentales, por axudar, por tal, e cando ti faz un traballo moi laborioso, faz un traballo que estás sínteste orgulloso para a tua parroquia e ver que a cantidad de rapaces que puderon participar a facer unha cousa ben feita van de outra maneira, joder, que se sacan ben. E despois non é iso, é que pusita por cima
tes problemas. Porque a ver quen eres ti para chamar a atención ao meu fillo e non o deixar ir no carnaval porque ten que ir vestido desta maneira, sabes? A ver, que pasa? Que tamén a falta de información de todas as cosas que aprendimos hoxe, a falta de información tamén conleva que non invites a todo isto. E queremos saber todo isto, porque moitas veces a pregunta, eu digo incluso como pai, a veces nos dispersamos con tantas cousas que nos rodean que nos olvidamos de cousas tan importantes como estas, non? E transmitirle aos nosos fillos... Eu que dixeches que hai un momentiño, eu son da zona de Ourense, da zona do Triángulo Máxico, e ali eu senti, é que víveno, como decimos aquí, mámase. Claro, desde pequeniño é un sentimento que existe efectivamente, en todo. E como di a compañeira, emigramos, pero eu estive 28 anos en Toledo e non me olvidei do carnaval e sigo vivindo como o primeiro día. Claro. Aquí coñecí no Estreano de casualidade, eu vino a falar dos xerais do Ulla. Impactoume muchísimo, como decía unha señora. Escribieron esto e alucinaron. Indudablemente a mí pasou o mismo. Non sei que me sigabas, que hai un rapaz novo aí que ten... Bueno, nada, eu son da parroquia de Cousos, bueno, do outro lado do río, estou aquí un pouco na casa do vecino. Pero, bueno, que eu un pouco falando do que estaba falando agora da xente moza, eu creo que unha das problemáticas que temos aquí é que, ao final, somos periferia, por decirlo de alguma maneira, de Santiago, dunha urbe, e creo que nos Entroido algo que é fundamental é que é rural, é dicir, que se desenvolve na aldea. E aquí as aldeas, por ser periferia de Santiago, cada vez perde ese concepto de parroquia que había antes. É dicir, agora, por exemplo, a xente de aquí de Teo, o mesmo nor de Couso, nós antes estudiábamos en Vía, agora vamos á Estrada. A xente de aquí estudia agora en Cacheiras, pero xa é un que che vai a Ponte Pedriña, outro que vai ao centro de Santiago. Entón, claro, para a xente nova, algo que pasa aquí, que creo que tamén lle pasou ao noso Entroido, na zona de Ourense, o feito de estar ali na montaña, pero precisamente, a parte zona moi despoblada. Claro, unha zona moi cerrada. Claro, e fíxate como somos como persoas. Os de aquí, e o digo porque vou moito ali, e máis un gran defensor dos introidos tradicionais, e dende que descubrí un poquinho máis de preto como se vive aí na montaña, casi collí un pouco ese sentimento. Pero por que dende aquí nos marchamos a vivir o entroido de Belín, de Laza, de Vilariño, de Manzanela, pero digo de aquí, cando digo de aquí, de Santiago, de todo este contorno que temos. Por que non temos ese sentimento de vir a vivir aquí? Querías decir, perdona? Eu quería decir, bueno, para min, desde sempre no entroido, foi a maneira de participar en algo que facíamos entre todos. Eu, meu pai, decía, vente aos carnavales, vente as máscaras, pero que empezas, sempre empecé cantando nos minutos, despois incluso me tocou de xixir, era máis mozo, despois tamén como director, cando xa estaba casado, e participaba, levaba máis menos nos coros bonitos, e agora participo no coro de os tanto aí como sin casa. Pero eu creo que o tema do entroido, tal como vivíamos nas familias, é dicir, vamos a facer algo os de Oza. Entón íbamos todos, os pais nos levaban aos fillos, os coros bonitos, e era unha maneira de conocer a xeografía de Oza, os veciños de Oza, e despois a partir de aí compartíamos as festas, participábamos nas asociacións de veciños, en todo aquilo que entre os de Oza podíamos facer. E bueno, despois nos fomos abrindo as outras parroquias. Era unha maneira de vivir un territorio, ter esa identificación e decir, se o ano pasado fixemos este carnaval este ano, pois aí que nos facíamos cantar, de domitos, que nos facíamos a traje, hai que superar. Era unha maneira... Claro, ese tema de competencia... Claro, vamos, esa competencia sana. Claro, era o que comentaba antes, e a tua... A nos pasaba. Sí. A os fillos que había con os fillos. Claro. E o progreso é ese, despois sí emplear, non? Terminos distintos, incluso colaborando e facendo outras cosas. E hai outros que dicen, bueno, os coros bonitos a mí agora me tocaba. E andamos con esa evolución que era a captación, e nós así o entendemos a principios dos anos 2000, cando xa tuvemos os nosos fillos, e dicen, vamos aos coros bonitos. Pero agora non somos capaces de dicir, xa teñen 18, seguide con nós. Ni siquiera participan nos deberes. Cal crees que é o problema? Presido culpable como pai, vai. Claro, Rubén decías que cal que pode ser o problema? O que decía antes, a evolución da xente, ao que decía tamén Manuel,
que antes a vida da xente nova tamén era moi rural, pero que agora, por moi rural que seas, un chaval é moi claro que se sinta do rural, o sea, ti vas por aí, o sea, calquera sitio, non che din eu son de Ozo, eu son de Lucío, non, igual ao de Santiago. O sea, é o feito de urbanizar todo e perder o que é o... Pois eu, ao revés, eu vim de Santiago para... Mira, es que también, cuidado, pero mira, eu tamén sempre digo, no, agora digo... Eu creo que un concepto que creo que é moi importante no noso entroido, que tamén o comentaba Ana, é o concepto de parroquia e o funcionamento da parroquia. E é algo que nós, eu creo que os galegos, na historia, conservamos moito o concepto de parroquia. Parroquia, pois imagínate, con todas as festas que hai dos santos na iglesia, que sempre todos os veciños participan. Como eso, moitas outras tradicións que había, que tamén se perderon, pero, por exemplo, no entroido é moi importante o concepto de parroquia. Porque eu que son de Couso participo en Reis, pero digo que son de Couso. E pico nos de Reis para que viñan a Couso a semana seguinte. Está aquí Noli, que está aquí casou nunha de Couso. Non é o mismo ver a Noli en Reis que velo en Couso. Eso é algo único. Entón, solamente, aunque era o veciño, pues neste caso, de Reis, pues solamente iba a xente de Reis. E picábaste, pues, un Couso, un Teo, un Cacheres e tal, a ver quen eran os que dentro de non facían, os que compras levaban, os mellores cabarros levaban, os mellores vestimentas, e os mellores foros e todo, quer decir, iba a xente da parroquia. E iba aquel coro, iban as mulleres, iban elegantes, non, o siguiente, os homens tamén iban ben vestidos, e as mulleres eran impresionantes. Eu por fotografias que tienen a miña nai, que casi amigas non me iban a ver. E me tocoume, eu empecé con 7 anos, con os vestidos de lenteiro. E para mí non era un orgullo. Un momentito que temos ali unha pregunta lá arriba, por favor. Non, a pregunta. É polo que decían antes aí, que eu moitas veces no carnaval de Reis, o de que dixeron de que todo o mundo se xunta no carnaval e tal, eu moitas veces vexo no carnaval xente que levo sin ver todo o ano. Sí, que é outra maneira tamén de, efectivamente, facer viña e os rapaces que se falen entre eles e que se acaben facendo amigos. Pero, con isto xa remate, iso que falamos, non falo de tarde. Porque contaba a miña compañera de Ourense, as vivencias que nós temos de cada ano vamos a Mascarada Ibérica, o resto dos grupos, porque non solamente porque venen grupos da zona de Portugal, venen grupos de Italia, venen de Santander, venen de Guadalajara, venen de Asturias, venen de León, é unha pasada, somos 45 grupos distintos, non? Si é certo, a maioría casi son dos Ourense, pero o sentimento que lle ponen esa xente ao entroido deles é impresionante. E logo despois é outra cousa, o noso entroidará sempre os deixan para o final de todo, porque para eles é o que máis impacta. A hora de entrar na Viana do Coro, que é moito dicir, todos os ciudadanos que participan, pensar aqueles cabalos, que todo o mundo que estea ali e que ves que apenas vas entrar para dentro, para que os encuentres, e a cantidad de fotografías que caen aquí, desde toda a xente que vai a participar de outros grupos que acaban, xa se renovar atrás para ver, entrar os grupos xerais, e se te preguntan, claro, non? Que todo mundo debe saber, e dicen que é unha cosa que é impresionante. E digo, por jogar, nós, pois, que queres que diga, a xente para non podes facer as cosas que son cosas que é moi vistoso, que é impresionante, que tal, e digo, pero que falta ainda moitas máis partes desta historia. Eu digo que isto, levar a montaña, sí, Eu coñecí este entroido hai 2 días. Claro, pero que por eso digo eu, que fíxeme, porque a xente está vindo fora, eu teño un mogollón de amigos en Vilarín de Ponce, en Viana do Buena Montaneda, están traballando fora, incluso veñen desde Madrid, que aí está, Toledo, sabes os europeos ou da máscara de Montaneda, ou de... É dicir, é que é impresionante este jogar. Pois, eles se vão entrar... Pero iso digo, sen dubidar en absoluto, que para todos os que estades aquí é un sentimento, os que estades nesta mesa redonda, estou convencido de que é un sentimento, é algo máis. O sea, sen dúbida. Que
que nos fai falta para conseguir que a xente empece a recoñecerse con todo isto? Desde unha asociación. Pero como podemos facer? Eso é, mira, eso tense que salir de dentro. Totalmente. Tense que salir de dentro. Facendo, para recuperar tipo a parte de lo que implica coñecer casa, coñecer o lugar. Nin os rapaces que viven ali coñecen. Entón, o mellor podía ser a través de asociacións locais un tempo antes, como se facía antes, que a xente ensaiaba. Claro, que isto se preparaba con tempo, non? Viñan por as casas, oye, deixa vir o neno a mamar, pim, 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 pim. Claro. Pois se podía facer desde tempo antes, coller a mocidade, repartir papéis, músicos, que hai músicos. Claro, a música que ten unha relación tamén tremenda con todo isto. Aquí tampouco así. No, eu creo que ahora hai que cambiar un pouco a maneira de atraer a xente. Sí, porque isto como profesor, cando na clase tuvo que aprender como un videoxogo, creo que si realmente queres enseñarlle o que ti queres transmitir, igual tens que cambiar a forma, porque ti mandas un papel o buzón e que lo ve. E que as redes sociales fixeron Por a parte non lo moito vai. Claro, a ver, as redes sociales fixeron moito dano, pero tamén que tens que convertir nun aliado. Aí está, Xa, aí está. pero a mí enseñaron unha cosilla, Jesús. Mira, eu que estou metido no mundo da comunicación faz moitos anos, e ademais, dando valor e tratando de dar valor a nosas tradicións, tratando de transmitilas a cada cousa que fala. A Vivo Más, unha das cousas que máis lle axudou ao potencial que ten agora mesmo, a cantidad de xente que vai ao Vivo Más de todos os puntos de España a vivir ou non a participar por unhas redes sociais. Quero dicir, ao final, é certo que estou de acordo con vos, teño dúas fillas, e eu sei que xa non sei como facer para que deixen de ver certas cousas, e troleo da cabeza, e comunícome con elas moito, vos lo seguro, e viven comigo moito as cousas que eu fago, non? Pero está aí, os xornalistas, houve un tempo que decíamos, Dios mío, isto vai ser a ruína da nosa profesión, hai que reconvertirse, tens que aproveitar os teus coñecementos, seguir exercendo a tua profesión e aproveitar as ferramentas que che vai dar. E para a difusión, é verdade. De que forma chegas aos rapaces? A través das redes. Hai que reconvertirse tamén un pouco. En que sentido? Debe refires? No sentido de Puerto Bonitos, no que é o tema das arangas e todo eso. Facer... Tamén podríamos, pois, ter un pouco de todo. Ter unha parte de Puerto Bonitos... Pero é que eso é sempre o outro. A Aranza Chegas, había o sábado meso do carnaval, e conduciron o correo bonito por deber os correos generales, e non había isto que había agora. Porque toda a charangada, a xente toda que íbamos o sábado e o domingo, o martes, pola tarde, xuntábamos e era cando facíamos a carallada. Que se dicía, o martes de Antroio. Facías o enterro do Santo Antroio, facías o sermón, e íbamos todos que colaborábamos e facías un desfile, un recorrido máis corto. Entón todo o mundo participaba, non importaba no coro de Bonito, ni no coro de Vellos, porque tiña o martes o día para ir de... que pasa que o martes, co paso dos anos, desapareceu, a ver se algún día recupera. Pero por que desapareceu? Esas cosas... Eu sempre o pregunto, esas cosas pregunto sempre desde o desconocimiento. Sí, a ver... De por que se perden certas cosas, porque non teño información. O que pasa en todas as parroquias, as comisións que hai, pasan moitísimos traballos, despois a veces incluso... Pero por eso hai que conseguir que a xente non tan maior... Sí. Que aí está o que está dicindo Manolo. Manolo está dicindo unha verdade moi grande. Nos carnavales sempre hai... Sí, claro, pero iso pasa nas comisións de festas, coas comunidades de veciños... O resto do cabalo, eso xente non é que a mí. O resto do cabalo non os carnavales. Bueno, unha das cousas tamén sería que se recuperase o concepto de que haxe unha comisión específica solo do entroido, que non este mezclada na comisión de festas. Como conseguir eso? Como conseguir? Fixo, efectivamente, Carles, cale o pelo. En Casa de Oza temos aí
mocións, de distintas propostas, pero cada vez somos menos. Eu creo que estar menos xente e menos xente vencellada á actividade común parroquial, para non ser un problema. Por iso creo que é fundamental, no caso de Oscar, unha sola comisión que se faga a gestión de festas e de carnaval. E unha figura que antes non se nombrou, pero que eu sempre coñecí, cando empecé isto dos carnavales, era unha persoa maior que era o coordinador de todo. Iba ao frente do carnaval, e decía, aquí cantas, terminouse, vamos. Aquí, para... Eso sí, pero non en todos os sitios, no, porque senón que non eu non en todos os sitios. Bueno, eu digo eso claro, nas que eu participei. Antiguamente mandaba o primer correo o director e o primer general. No, é cada figura que vai agora chegamos a esas cousas, pero antiguamente esta xente maior que está aquí, maior, pero quer dicir, era certo, o sea, quer dicir, había un que era que mandaba, que neste caso na tropa, mandaba o primer general, e era o que decía, pues aquí entras en esta casa y que votan o meu ou aquel outro. E había, os directores tiñan por eso o director, a directora, tiñan tamén unha parte moi importante, porque tamén tiñan mandado. E despois os correos, había un deles que tamén era o que daba atrás para dar aviso con a general si se entraba nesta casa, si non se entraba. Eso perdeuse todo. Incluso, mira unha cousa, eso perdeuse todo, pero hai hecho un outro, claro. No, claro, antiguamente os coros bonitos, os directores de coros bonitos non eran menos. No, no momento que pararon os directores de coros bonitos menos, a xente que organiza dille, no, vos non mandades nada, aquí mandamos nós. Todos os nenos quedaron. Quen lle explicou todo iso que está falando que ahora, en algún momento, a xuventude da quen lle explicou de que os correos tiñan unha función, os orderados tiñan outra función? Nadie lle explicou. Porque non se sigue la tradición. Estábamos todos atrás. Pero que con 50 anos eu digo esto de coro de bonito e non me caen os anillos. Porque se fixeran, explicaron o que era, que xa non facemos toda a xente. De cor bonito, que vai a borrar. Claro que sí. Que sai facendo toda a xente. Que sai facendo toda a xente. Non pode facer solamente nunha única casa. Que na túa casa é tradición. E na miña casa pode ser tradición. Pero nós temos tradición e non lle reflexamos aos demais. Non lle digamos aos demais. Non nos poñemos a fazer demais. E antes de días que se fixo a asociación vosa, a asociación general de Ulla fixose para recuperar todo iso e para recuperar incluso o coro de bonitos, que é moi importante. Falaxe un pouco da mascarada ibérica, que se vai a mascarada ibérica. Que representación do entroido da Ulla vai a mascarada ibérica? Xenerais. Acabouse. Vale, pero espera. Non ten que ir máis. Non digo que ten que ir máis. Claro que estamos dando a xuventude hoxe. Non estamos dando a xuventude hoxe, estamos dando a oportunidade que vayan de botellón. Sabes cal é o problema? É o que digo ahora, Non lle estamos dando a oportunidade. Mira, os generais de Ulla de toda a comarca. Os generais de Ulla de toda a comarca. Que traballo fan durante o ano para que un neno se suba nun cabalo? O que aprende a rejeifar, eso. Claro, cando imos a un encontro de generais, cando imos a un encontro de generais, os generais que van a cabalo están lendo o encontro con un papel. Que lle estamos enseñando aos nenos? Que lle estamos enseñando aos que veñen atrás? Sabes como aprendí? Claro, ti aprendexe. Sabes como aprendí? Pero ti, o que te dicen é que ti aprendexe. Perdón, a ver, eso que ti aprendexe temos que enseñar. Claro, é que Manuel este ano intentou fazer. Claro, o tema, mira, eu vou poñer algo, un símil do entroido. Antiguamente, quen che enseñaba a bailar unha muñeira ou unha xota? Aprendíalo. E iso transmitíase de xeneración en xeneración. Aquí houve un momento importante, que foi a Guerra Civil, que cortou, de alguma maneira, esa transmisión do que é o entroido. Entón, antes falaba dun concepto de parroquia, porque ti antes ibas ao cole, os rapaces, eu acordo, me collía a bicicleta e ibas á aldea do lado a xuntarte ali e tal. Eso non pasa agora ninguna. Eso non pasa. Entón, algo que tuvo o entroido foi o tema das comisións. Eu creo que debería estar desligado. Por qué? Porque as comisións, excepto salvo excepcións, en moitos sitios... O das comisións, como di Parga, ten a súa lógica. Claro.
Pero claro, cal é o problema dunha comisión destas? Que dura un ano. Claro, non hai... Porque a comisión de festa dura un ano. Non hai continuidade. A comisión de festas o que quere que o ano pasado, o ano... Hai que pensar que a partir dos anos 80, máis ou menos, que foi cando empezamos todos outra vez a facer os generais, para nos ayudar a fazer os... A pagar a orquesta. A partir... É que decideus facer os entroidos, volveros a recuperar, para pagar as festas. Eso hai que ter claro. Si un entroido tiña que levar 20 caixeiros para cobrar. E parto... Nós, na nosa asociación, cando fundamos a Asociación Moderno de Reis, decidimos desde o primeiro momento que había que levar caixeiros porque hai que cobrar. Pero, se levamos un caixeiro, nesa directiva desa asociación, que é unha comisión de festas, entra xente nova. Ou non, pero todo outra vez. O normal é que... Que non é que se acabe todo outra vez. Pero, fíxate, nun tempo no que estamos agora, no que a xente nova de repente está recuperando a paixón por as foliadas, por aprender baile, por aprender música, ¿no? E aí compañeros que seguramente sabrán do que estou dicindo, que temos que chegar a eso, claro. Pero, nun tempo no que estamos, no que os rapaces outra vez volven a poñer interés polo noso, polas tradicións, hai que empezar a facer algo, ¿no? Para aproveitar este movimento para que entendan tamén e capten un pouco a importancia destas tradicións. Non sei, é unha cousa que dixo aí no aire. Creo que tenemos que empezar a xuntarnos máis nós. Para poder transmitir. Claro, xuntar e traer os nenos a estas charlas. Porque eu sempre digo que ao final todos eses nenos, os dos primeiros que tienen que aprender é de todos estos señores que levan vivindo isto dende que eran nenos como eles. E non dos que viví, bueno, se non vives de gallegas e desde funda... Efectivamente. Eu vou dicir unha cousa, eu sou un gran defensor dos oficios e creo que un dos grandes problemas que comete a administración en xeral no mundo da formación e da educación é olvidarse dos nosos maiores, dos nosos maestros. Son dos que creo que nas escolas de oficios onde se enseñan oficios, os primeiros que teñen que ensinar os oficios son os nosos maestros e nos estamos olvidando deso. E vale máis que un que ten unha carreira en psicología vai a dar clases de sellería que non vaya un mouribe, un señor que leva vivindo toda a vida desa profesión a mostrar e a contar esa profesión. E eu creo que no tema dos introitos, no tema das tradicións, temos que trasladado de algún xeito ás escolas, aos lugares onde aprenden os rapaces e contarles, transmitirles todo isto a través das persoas que o saben. É outra cousa. Si é certo o que estás dicindo, porque sí que se está facendo nos colegios, pero os colegios que están fomentando é iso. Non é o... é isto. Entón, tú si te das conta que para mí eso, cuidado, que eu vexo aos nenos dar os encuentros e todo, é emoción, é moi bonito, vale, pero que estamos incultando? A imaxe do correo general, pero non estamos incultando a imaxe dos coros. Claro, pero é moi bonito que faga eso. Pero, claro, comentamos o general, como comentabas que antes, o general. No, e comentarle tamén o tema que hai que estar. Porque realmente, o que estamos contando en xeral hacia afora é a imaxe que lle queda aos rapaces sobre que nos hai de eso. Sempre temos a Edita aí, o Amador, que fan cantar ese canto. Non que invitan a esta xente, cando está chegando o entroido, a que lle den unha charla que lle canten os cantantes que fan, ou que facían de antaño, todo eso. Eu creo que volvemos ao principio. Eu creo que é culpa nosa. Claro, é que aí está. Porque os coles son estos sitios que levamos esta persona. Para iso tanto. É interesante esta tertulia que nos quiere que hai algo que nos transmitir e que temos que aproveitar precisamente para os maestros para trasladarlos a esa xente. É unha pena que isto non estivera hoxe sin xeo de rapaces. A hoxe aquí, cantos rapaces hai? Hai un rapaz só, claro. O sea, despois xa estamos estamos aí no mundo intermedio, pero
A mí, por exemplo, na nosa parroquia, en Lucía, este ano, fixemos cantar, fixemos atraques a miña, ninguén me enseñou a facelo. O sea, a mí é porque me gusta. Pero é que non hai ninguén que me dixa, ningún veciño que o fixera antes, que non digo que sea mala fe, pero que non hai esa transmisión entre veciños. Fixeron sempre, non está a mí, se non quero interesarme, pois non o sabería tampouco. O sea, este problema, o sea... Falta, eu creo que o tecido asociativo, que é algo fundamental. Se aquí en Galicia se recuperou o baile galego, e se a día de hoxe, como está dicindo aí, non, é que volvamos a dar foliada que non é por arte de magia. É por un tecido asociativo que hai detrás, un colectivo que investigou durante moitos anos, que se recuperou, grabou a xente maior das pezas e o ensinou. Eu creo que falta no noso entroido. E souperon trasladarlo aos entornos de xente, precisamente, pero no noso no entroido xa nos falta o tecido asociativo, porque das parroquias xa hai cantos teñen unha asociación para o entroido. Couso, Cacheiras desde fai... Cacheiras son parouse 10 anos e agora... Cantas asociacións? E o detonador, si, o detonante de que parara de haber entroido foi única exclusivamente xente nova que chegou 15 días antes do entroido tiñan que vestir de regalera e dixeron, non imos, pois entre todos non fora... Claro, que falta aí? Aí falta... No, falta... Si non nos deixa vestir vestido do que nos queremos... Non vaya. Pero o que non se pode, é... Ali, divididos a xente, porque hai un pai que dá igual, Pero que ten que... porque non deixa que se nos dá gana, entón, que pasa? Non, precisa. E hasta ahora que non Pero el rei, Manolo, Fabio, os dous Pepes, saben, os outros máis veteranos que están agora, que anos atrás, que algún dos que iban novos, da cabala, se iban a reunións, se iban a decidir como iban, o que tiñan que facer, a xente maior explicaba o que había que facer, e como tiñan que ir. E iban, non pasaba nada. Se ti Cacheiras enseñas a xente como é entroido... Quero que me Non, pero... Claro, pero falta un traballo asociativo, parte de investigación, a igual no noso entroido hai cousas moi foráneas. Traxe de galego é algo que se impón nun momento dunha época que antigamente non existía. Cabalos que van sin elementos completos, generais que por vestir xa son generais, cando antigamente general era o que sabía regueifar. E que daba un alto. Antigamente non había atranques, había altos, improvisados. Entón, que é o que falta? Unha labor de investigación, divulgativa e formativa. E para enseñarle a un rapaz que é un entroido... Tamén é verdad que a mellor un pouco por comodidade, como se cuantos anos se tuvera para arrancar a empezar, aceptamos todo. Claro, aceptase todo. Está clarísimo que isto dá para... Porque vos papachedes todo o tempo que tiña guardado para esta tertulia, papáchelo enteiro. Lo cual, Marga, isto hai que facer unha mención. En un momento tenemos que continuar todo isto e a próxima vez que nos juntemos todos os que estamos aquí, traeremos a máis nenos e a máis xente e imos a liar parda, como decía o... Eu creo que iso tamén sabes que hai un común. Manuel. Eu que di Manuel, que falta eso, falta a comunicación, explicarle realmente aos cativos, mas aos pais. E aos pais. Porque... Pero é que Manuel, que non señora, de repente, da colla dixe, outro é moi incómodo, o outro escorme, pésame, móveseme, pois eu vou vestido de payaso, pero non para atrás. No. O que hai que estar convencidos do valor que ten isto, ser responsables e de non perder tampouco, ser responsables de non perder todas estas tradicións. E eu creo que é moi importante que xente como a vos o siga contando, o siga facendo como sabes facer. E eu, insisto, creo que isto dá para máis.
O cual, temos que falar de ver como facemos para organizar outra zona. Eu non quero rematar esta tertulia, se me permitides, lembrando a dúas persoas. Primeiro de Cacheques, que vamos falar agora, dunha persoa que non pudo estar aquí presente, que é Manuel Rosén de Rodríguez, natural de Oza, residente na parroquia de Cachegas, un home vinculado ao entroido dende a infancia e membro da comisión que se encarga de organizar o entroido dende sempre. Un home amante do mundo cabalar, un home que vestía o traxe de general de modo ceremonioso. Había todo un ritual. Un home que dende 2 ou 3 meses antes da celebración empezaba a buscar os traxes para vestir as súas fillas con mellor. Imos escoitar o desafío que fixo hai uns anos dunha tranque. Quedan vostedes con o querido Manuel Rosén. A voz de Margenera, diciendo tus gloriadas, sueñan unos dioses que nunca fueron respetados. Aguardo de presencia hasta el último confín, entendiendo las doctrinas de aquel fuerte de mí. Después, me pretendes por la fuerza, con millones de soldados y tus carros de combate, arrasaremos los ejércitos que se pongan por delante. Con millones de soldados, como son tan ignorantes, adentraron en la contienda y cogieron un cristal. Mira que ten anos, non se facíamos atraques en galego, daquela, No, pois ese é outra das cousas. Ese é outra das cousas tamén. Sí, bueno. Antes, claro, antes, aquí lle chamas ti antes. Claro, antes é un concepto tal. Todo o que hai recollido do entroido a día de hoxe de atranques está en castelán. Pero por qué? Porque non hai nada do 39 antes. Como facían antes? Pois eu non creo que falar en castelán, porque meu abuelo diría en moitas aldeas e diría unha persona de falar castelán e non sabe. Entón, antropolóxicamente, non pode decir que é en castelán, non, castelán é o que temos de 39 en diante. Decide Ana que investigue... No, pero miña abuela dirlle fala en castelán e non sabe o que é castelán. Ela fala galego castelán. Que antes do 30 tampouco se escribía. Claro, pero é que falabas. Exacto. E antes non eran escritos os atranques. Antes eran regueifas. E ti, se te vas ao mundo das regueifas que se conservan na zona norte, non é en castelán. É no idioma, home, non vas dicir garfo, dis tenedor. Sí, claro. Entón, como eso, os atranques seguramente eran nese galego castelán que falaba a xente de cada zona. Congeada, en Carcacía terían seseo, e era nese idioma. Son castelán? Non, castelán é o que impuxamos. É como as charangas. Charangas hai do 40 para diante. Ti vas á zona en Reis, mismamente, tocaba a requinta de Reis. En Lampai, en Cachegas tocaban os rosais. Que música hai no entroido? Trompetas, saxofón tocando el polvorete? Non. Hai gaiteiros tocando muñeiras e pop. No, pero hai que... Permitídeme lembrar outra persoa máis, vale? Dende Teo Luis Campos Cantiño, como me chama a xente. Hoxe tampouco pode acompañarnos, un momento na vida dedicada ao servicio da comunidade e dos veciños, sendo o guardián da Iglesia de Santa María de Teo, sacristán de toda a vida. Natural e residente en Teo, viviu os entroidos dende cativo, ia no colo da súa aboa a ver aquelas máscaras. O seu pai foi general de toda a vida, súa nai cosía roupa para os entroidos, contounos tamén que con 5 ou 6 anos pasaba medo cando vía aparecer ao demo negro. Un gran home coñecido como o cura que dá o sermón no entroido de Santa María de Teo, moitas persoas vían de fora por escoitalo a él. Escribiu as letras dos desafíos dos cantares desde o ano 1981-1982 e tamén do famoso sermón que él lía cada ano vestido cunha sotana que lle conseguira un tío seu e que ten máis de 70 anos. Un dos que máis sona o primeiro que o fixo foi o do raposo que levou as galinas e que hoxe, precisamente, imos a escoitar. Quedan vostedes con mala lengua, como él se refire a sí mesmo, vestido de cura. Esta historia que
semana decimos que aquí hay material muy interesante recopilado sobre los entroidos, que podedes ver, hai cosas aí moi antiguas, vale? Se queredes ver, non mezcledes cousiñas ni nada desto, porque igual nos dá un infarto a algún, vale? Imos a ver agora un pequeno vídeo, vale, antes de rematar, que resume un pouco a filosofía e idea un pouco do que é isto que estamos facendo así, vale? Por favor, ¿qué? Sí, a ver. Bueno, en primeiro lugar, desde Oza para Elisa Cobas, por favor. E para don Arturo González Baluza, por favor. Agora, desde Lucí, don Jesús Fuentes Pérez. Y don José Luis Rodríguez, por favor. Para
empresa como a de Teo e que é un honor pois poder participar nos vosos entroidos e máis nestas charlas. De verdad que moitísimas gracias por o detalle que non merezco, pero é verdad. Con Marga para la fotografía. Pablo, por favor. A ver, tenéis que aguantar, hay que aguantar, usted como una fotocall, ¿vale? Aquí, Mirad para ahí, por favor. Bueno, vamos a ver. Bueno, ya está jugando. Está jugando Madrid. Perfecto. Pues ahí no nos rematamos, ¿eh? Estoy mejor con Madrid. Está jugando. Perfecto, muchas gracias. Luego tú me contás. Sí, tranquilo, que sabes. Bueno, hacer una foto todos juntos antes de marchar, ¿vale? Pero como quedan muchas cosas todavía, hay cosas interesantes, porque mientras se está preparando o que tenemos ahora por ahí, a foto final, ¿vale? Outra cosa interesante, temos a sorte de contar coa presenza precisamente dunha muller que representa a forza da muller celta, Dita Covas, que está aquí sentada, natural das terras de Rosalía, emparentada con ela, de Ortoño Names, que casou moi nova para aquí no ano 1977 con, ten un libro publicado, que está aquí, ten un libro publicado sobre isto, do que acabamos de falar, de todo isto, vale? E ademais disto, foi empresaria, xunto co seu home, tiña unha empresa de producción de froita, cuidado, e nai dun fillo, como non, como se inspiraban en todo isto? Non sei, pero mirade que cousas, porque temos aí unha cousiña para escoitar, mirade que cousas, coas súas letras, se nos podemos escoitar. Dalle, compañero. Aí vai, ven nun casete. Nun casete. Cuidado. Que ten tela tamén iso, Teño que afinar primero.
protocolos. A primeira é a marcha de máscaras de Bestedo, foi recollida por Santiago Otero.
para facer un poquinho de tempo para o que nos quedaba para rematar. Pero, muchísimas gracias de verdade, porque a música, tamén a nosa tradición sin música non é nada. E iso é fundamental. E como non imos a pechar unha xornada como esta, unha xornada tan especial como esta, cun atranque de Isabel Santas Marinas e Rubén Puente Sanín. Boas tardes aos presentes. Perdón. Somos nervios do día. Boas tardes a todos os que estades aquí presentes. Primeiro voume presentar, son o reputado General Fuentes. Son a General Isa e somos de Lucí, pero quería saber que facemos hoxe aquí. Como vos generales, viñemos demostrar que esta nosa tradición compretela que coidar. Parece ser que este ano estáse facendo fincapé, pois viñeron a gravarnos os de Telecinco e Antena 3. O dos generais do Ulla non só remata aquí, pois vimos a Jesús Cebeiro dalle unha viva a Feijóo en Madrid. A ti xa che gustaría ir a ese convite, pero has ter que joderte que tiveches que quedar en pite. Non seas tan envidiosa, que non sales de paredes, e con esa trancha de porcos vaya cheiro que te des. Deso doucha razón, que non hai quen o ature, pero polo menos podemos ter churrasco sempre no lume. Eu vou ir marchando, que non quero discutir. Un de Pite ou a de Paredes, ao final os dous de Lucí. Claro que sí, camarada, a mí non me parece mal, pois todo o
chegou esta xornada A que nunca viste dar unha trabe cun calzón? un calzón.